Eu vin unha aldea a vivir unha vida tranquila. É o único que eu quero, caramba, unha vida miña. É o único que eu quero, caramba, unha vida miña. Cansada do ruido dos autos e sempre andar ás presas. Cansada do ruido dos autos e sempre andar ás presas. Prefiro plantar os allos que traballar para calqueira. Prefiro plantar os allos que traballar para calqueira. Como me dói o corpo se non bailo sempre. Como me dói a alma se non teño tempo. Eu vin unha aldea a vivir unha vida tranquila. Eu vin unha aldea a vivir unha vida tranquila. Non quero seu diñeiro, caramba, non me compra a vida. Non me quite tamén as terras, caramba, non me quite a vida. Van soando os tambores, van cantando. Van soando os tambores, van cantando. Van soando os tambores, van cantando. Van soando os tambores. Como me dói o corpo se non bailo sempre. Como me dói a alma se non teño tempo. Como me dói o corpo, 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 como me dói, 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 como me dói o corpo, como me dói. Como me dói o corpo se non bailo sempre. Como me dói a alma se non teño tempo. Pra min, eu vin unha aldea a vivir unha vida tranquila. Eu vin unha aldea a vivir unha vida tranquila. É o único que eu quero, caramba, unha vida miña. Non me quite tamén as terras, caramba, non me quite a vida. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arendeiro. Pois moi benvidas a todas e a todos un martes máis despois de un par de semaniñas de descanso que ben nos vexo aquí a Milito con boa cara despois deste descanso ben merecido. Así que nada, saludarvos a vos e saludar como sempre a Milito. Como estamos? Bueno, non sei se con boa cara, igual é cousa do verao que luce máis o sol e reflexa na faciana, pero bueno, xa que a tempada acabada, reconectando pilas, non? E aquí estamos para rematar como se merece esta tempada do Bar da Cantina. Exactamente, como se merece e como debe ser. E como debe ser, aquí está tamén Gonco cumplindo. Como estamos? ¿Qué pasa, chavales? Pues nada, eso, cerrar aquí la temporada de la mejor manera posible. Creo que tenemos un programa bastante divertido, ¿no? En el que miraremos al pasado, pues debatiremos sobre él y trataremos de mirar al futuro con lo muy poquito que de momento sabemos, pero bueno, trataremos de contaros lo que al menos a día de hoy, a estas horas, sabemos
al respecto. Exactamente. Non sei se Milito queres introducir un pouco a primeira parte do programa ou... Sí, podo facelo. Bueno, anunciábamos onte que hoxe teríamos programa con convidado especial. Como puidechendes ver fai uns minutos, pois anunciámosvos que podemos ter en directo. Estamos en época quente do mercado, non? Mercato. Ou polo menos en época de comeza, e, bueno, por motivos non pode estar hoxe con nós. Entonces aproveitamos para falar con el igualmente, tivemos unhas palabras, fixémoslle algunha cuestión que nos semellou bastante importante, e vamos pinchar aí a pequena entrevista que lle fixemos hoxe o director deportivo do Club Deportivo Arenteiro. Sí, así que nada, quedades con Milito e ca voz de Álex Vázquez, director do Club Deportivo Arenteiro, como decía Milito, e verémonos a volta para falar da entrevista e para facer un pequeno análisis das voces gloriosas, un pequeno análisis do que foi a tempada histórica deste ano do Club Deportivo Arenteiro. Hola, moi boas, Alex. Como estás? Primeiro de todo, darche as grazas por atendernos. Xa sabemos que son unhas datas complicadas. Hola, moi boas, Alex. Como estás? Primeiro de todo, darche as grazas por atendernos. Xa sabemos que son unhas datas complicadas, terás moito traballo por diante. Primeiro de todo, tamén darche a noraboa, os parabéns por esa renovación, por un ano máis. Creo que a Parroquia Verde está encantada da túa continuidade, peza básica nos últimos anos de Club Deportivo Arenteiro, por non decir fundamental. Bueno, quería che preguntar un pouco por esta... Para nada, intentado resolver. Aí está, Milito. Bueno, pedazo de entrevista, temos aí un... Lucinme, non? A ver, bueno, vai intentar aí solucionar aí uns problemiñas técnicos Darío, que non lle colla aí a entrevista, pero, bueno, mentras tanto, podemos falar aí, Gonzalo, que che parece de que agardas nestes días? Estos días, pues supongo que poca cosa, ¿no? O sea, yo creo que el mercado al que se enfrenta el Arenteiro este año será parecido al del año que viene. Asumo que empezaremos la pretemporada con pocos jugadores y con jugadores clave que llegarán, si no el último día, el penúltimo. Sí que, no sé, veo por aquí por el rabillo que se va a meter también nuestro amigo Carlos, entonces, bueno, citándolo, parafraseándolo, huele desde aquí a mercato longo, así que creo que tenemos que ser muy, muy pacientes, a ver si se deshoja ya el tema del entrenador, a ver si se confirma la continuidad de Javi y a partir de ahí seguir construyendo. Primeiro de todo tamén darche a... Bueno, darlle aí paso ao señor Carlos, que está aí en espera, Darío. Podes facelo aí. Así saludo e charlo con el mentras solucionas os problemas técnicos. Veña. Rapidamente, non? Debería estar en tempo de... Genius at Work. Como estamos, Carlos de Inglaterra? Estamos. Buenas a todos. Como estamos, Carlos? Aquí andamos para pechar a temporada, como dixo Milito detrás, primeiro partido de playoffs hoxe,
acabouse a temporada regular. E eso de mercado longo penso que o dixo tal cual Alex Vázquez, pero eu quedeime despois coutra frase que dixo, xa non sei, creo que foi na Galega nunha entrevista, que dixo algo de dilatar o mercado. Entón ten un abanico moi amplio La altura Por lo para menos- referirse, para referirse a que en la jornada 1 igual me llaman a mí y a Milito para jugar a la banda izquierda, ¿no? No. Eu penso Bueno, que non creo que sea tan mal como esta temporada que acabamos xogando con, por exemplo, Iván Ramos de Carrileiro en Tarragona, se mal non recordo. Todo dependerá non sei se o comentaste, pero de si o equipo ao final vai intentar entrar na Copa do Rei pola vía da Copa Konami. Federación. Non me acordo nin como se chama, Copa Ai. Federación, creo. hai que referirse a ela como Copa Konami. Entón, pois, supoño que a primeira eliminatoria, se xoga fase galega, fase regional, pois xa será a mediados de agosto. Entón, pois, haberá que ter efectivos a esas alturas da película. É que é algo que está un pouco aí no aire, non? Ainda bueno, non se pronuncian moitas cousas estes días Club Deportivo Alenteiro, pero neso tampouco, non sei ao final se van decantar por elo, aínda que haxa que xogar a fase territorial, non sei como vedes ou que pensades sobre elo. Es que es difícil opinar de lo que no se tiene información. Entonces, Xa. esto lo llevamos comentando a lo largo de esta temporada muchas veces, ¿no? Este club, entre sus muchas virtudes y algunos de sus defectos, puede que el defecto más evidente es esa, la falta de comunicación. Que yo ya no digo ni transparencia, porque no creo que haya ningún tipo de problema en que nos digan, mira, nuestra idea es empezar tal día la pretemporada, nuestra idea es hacer esto, lo otro, lo de la moto. Es simplemente que lo obvian. O sea, es que la comunicación no es que sea buena o mala, es que no existe, ¿no? Entonces, pues por ejemplo, si supiéramos el día de inicio de la pretemporada, que ya la mayoría de los clubes de esta categoría, al menos yo los que sigo en redes sociales y tal, ya casi todos lo comentaron, ¿no? Y nosotros pues no sabemos nada. Entonces, tal vez nos podríamos hacer una idea, podríamos especular según el día que se empieza o no se empieza, pero cuando no sabemos absolutamente nada, al margen de que hemos renovado a Alex, que Lucy el año que viene va a seguir y que tenemos, creo que son 5 jugadores con contrato y que lo sabemos, tampoco nos lo han dicho. Lo sabemos porque hacemos nuestras cábalas y, bueno, yo creo que lo único que se anunció como tal fue lo de Jordan y lo de Javi Oviedo. Es que bueno, no, nada más. oficialmente non. De feito... No, o de Javi, de feito, non se anunciou. No, oficialmente no se anunció. non. Oficialmente, dende o clube, pero bueno, é algo que tamén escoitaredes na entrevista. Los canales oficiosos. Entonces, bueno, Darío, non sei se arreglaches o tema. Que rango de fechas manejan os equipos da categoría para empezar a pretemporada? Finais de julio. Sí, incluso hay algunos que se habla de segunda semana, en torno a día 15, día 17. Sí. Yo sé eso. Yo pude, o sea, vi eso, 2 o 3 equipos, tal, y casi todos empiezan pues de aquí en un mes. Entonces, eso, un mes, es que claro, yo entiendo que el pobre Alex pues tendrá que estar, de hecho hoy pues eso, se excusaba, ¿no? Que tenía una reunión, entonces asumimos que es de carácter deportiva, entonces no sabemos si está cerrando el tema del míster, si está hablando con algún jugador. Bueno, entonces... irámoslo mirando, ¿no? Como se suele decir. Eso. Bueno, Darío, mete aí a entrevista logo, que parece que están solucionando os problemiñas. Sí, así que nada, xa vos deixamos vos coa entrevista a Alex Vázquez. Aí está. Hola, moi boas, Alex. Como estás? Primeiro de todo, darche as grazas por atendernos. Xa sabemos que son unhas datas complicadas, terás moito traballo por diante. Primeiro de todo tamén darche a noraboa, os parabéns por esa renovación, por un ano máis. Creo que a Parroquia Verde está encantada da túa continuidade, peza básica nos últimos anos de Club Deportivo Alenteiro, por non decir fundamental. Quería che preguntar un pouco por esta tempada que acabamos de finalizar. Quero que me des un balance, que me poñas a nota
que lle das ao equipo tanto deportivamente como ao club no apartado institucional desta primeira experiencia en primeira ref. Boa tarde, moitísimas gracias a vos. Sinto non poder estar no programa, pero estes días a verdade é que é moi difícil facer unha planificación porque xurden cousas polo medio e hai que estar e é difícil, non? Bueno, pois evidentemente o balance que fago da tempada que acabamos de rematar é tremendamente positivo, non? Penso que para nós un club humilde que representa a unha vila pequena, pois o feito de que neste primeiro ano na categoría a nivel deportivo pois acadáramos unha posición tan boa, non, como ese oitavo posto, pois penso que fala por si solo, non? É dicir, o feito de acadar ese resultado é sinónimo de que as cousas se fixeron moi ben. Penso que despois, durante a tempada, houbo momentos que penso que van quedar para a historia do clube, momentos preciosos que a min personalmente pois nunca se me van a olvidar, non? Penso que ao final o fútbol move moitas cousas e xera ilusión na xente que empatiza co equipo, que sinte Clube Deportivo Arenteiro. En ese sentido penso que foi un ano para enmarcar, non? Foi unha mágoa non acadar finalmente a posición de Copa do Rei, pero bueno, entendo tamén que as cousas e os análisis hai nos que facer con perspectiva e bueno, como digo, pois foi un ano excepcional e de algunha maneira, pois bueno, puxemos o listón moi alto, non? En cuanto á parcela máis xeral, non, de clube, pois unha nota moi alta tamén, non? Penso que é moi difícil levar isto a cabo cunha directiva con tan poucos recursos a nivel humano e ao final, pois se conseguimos sacar a papeleta cara adiante e que non nos faltase de nada, que todo o mundo estivese o día mil cousas, non? Penso que foi porque se fixo un gran traballo, non? Pese a iso, pois evidentemente agora temos que tomar nota, facer diferentes reflexións e tratar de mellorar naquilo que haxa que mellorar. E bueno, por continuar un pouquiño por orde, non? Xa comentabas onte no programa do Contraataque na Radio Galega que che gusta ir facendo as cousas ou a experiencia o que che di é que hai que ir facendo a casa por abaixo, non? Polos cimientos. E bueno, pois un pouco preguntarche por esos cimientos que non son outros que Javi Rey. Comentabas onte que estades en conversacións co adestrador ourensán e bueno, pois era para que nos contaras un pouquiño como percibes esas charlas ou esas conversacións que estades tendo e se crees que chegarán a bo porto. Bueno, pois sí, como dixen onte, penso que calquer decisión que se toma no ámbito futbolístico ou na vida mesma, pois ten que ser unha decisión na que un confío 100%, non? E que este pois o máis seguro posible, non? Entón penso que, bueno, Javi pois fixo un grandísimo traballo e os resultados están aí, non? Entón moitas veces as tempadas cando veñen, pois eso, con tan bons resultados e o traballo estivo ben feito, un tamén ten medo, non? De decepcionar o ano seguinte, tamén quere ser honesto consigo mesmo, o mesmo que me pasaba un pouco tamén a min, de saber si realmente un ten a enerxía, non? Para seguir dando pasos cara adiante. Por outro lado, pois imagino que tamén no horizonte pois tamén terá esa intención ou esa idea ou esas propostas que poida ter tiro por aquí ou quedo ou que será o correcto e demais. E bueno, a ver, estamos en conversacións, é dicir, non deixa de ser unha negociación normal como de calquera futbolista, non? En ese sentido, pois, bueno, eu son optimista porque ao final, pois, é o meu desexo, estamos preparados, evidentemente, para calquer situación, pero de algún xeito non me quero imaginar a día de hoxe
Arenteiro sen Javi, non? Entón, bueno, para ben ou para mal, esta situación vaise a resolver pois seguramente nas próximas horas, e confío e espero que bueno, que podamos ter a Javi unha temporada máis con nos. E xa estamos inmersos nese mercado veraniego, non? Onde todos os anos pois hai xa rumores dende o principio, moitos nomes salen a palestra, sobre todo estes días en clave Arenteiro barallanse moitas salidas, como pode ser o propio Álvaro Ramón, os Esquerdo, Germán, o mesmo Esquerdo xa se despediu polas redes sociais, non? Comentando que ahora en diante sería un seareiro máis de Club Deportivo Arenteiro, aínda que dentro do club non se fixo oficial a súa non renovación. Entonces queríamos que nos contaras un pouco o estado destes xogadores, o que nos podas comentar, se crees que algún deses posibles nomes que se barañan na rampa de saída temos opcións de que continúe algún, e se por outra parte xa nos podes confirmar a saída de algún xogador no que non vai renovar este ano con Club Deportivo Arenteiro. Bueno, pois sí que é certo que todos aqueles futbolistas que deron un nivel sobresaliente están tentados a marchar, e penso tamén que teñen que marchar, no sentido de que por suposto que para nós sería tremendamente positivo poder contar con eles un ano máis, pero penso que temos que vivir na realidade, non? E a realidade é que hai moitos futbolistas que optan a día de hoxe a cousas superiores, non? Incluso estamos falando de fútbol profesional, non? Entón, nese sentido, pois hai que ter os pés na terra e estar ubicados, saber onde estamos, e a realidade é que a continuidade de todos eses futbolistas plantexase pois moi complicada, non? É dicir, no fútbol nunca hai certezas, non? Os mercados moitas veces son caprichosos e poden dar moitas voltas, pero a realidade é que, bueno, pois a idea que eu teño ou que penso que vai a pasar é que esa xente pois non vai a continuar, como é lóxico, porque, como digo, penso que para nós, se temos que velo dentro do lado positivo, o feito de que se este falando de que o fútbol profesional pretende a certos futbolistas que rematan con nós é algo que a nós nos ten que facer sentir orgulloso, e o gallá o ano que ven volvamos a estar na mesma situación, porque iso vai a ser unha sinal de que o traballo volve a estar ben feito, non? Entón, bueno, pois nun principio, pois sí, a continuidade vai ser moi complicada, pero, repito, os mercados dan voltas e poden darse carambolas remotas que un non conta, non? É dicir, do boceto inicial dunha planificación en cuanto a incorporacións ou renovacións ao que realmente acaba sendo, pois moitas veces non ten nada que ver, non? Entón, son as grandezas do mercado, non? Ou esas incertezas moitas veces, e veremos a ver que pasa. Despois, con respecto a futbolistas que rematan contrato e que están un pouco pendientes de coñecer a situación, fun falando pois con todos eles e de alguna maneira pois aplaceinos un pouco a ter definido o adestrador, non? Porque ao final creo que é clave que esa decisión se tome de maneira conxunta, porque, bueno, de algún xeito eu podo estar de acordo en que ou ter unha opinión, non? Dunha continuidade ou de non ofrecerlle a renovación a alguén e despois se me paro a conversar co adestrador e a poñer todos os puntos sobre a mesa e decidir, pois igual o adestrador pode ter outra opinión, non? Entón, de algunha maneira, eu trato de evitar impor ningún tipo de decisión, non? É dicir, vale que eu vexa que un futbolista debe continuar, se ese futbolista pois non entra nos plans do míster, porque ao final pois ese futbolista non vai a ter participación e vai ser un perxuizo importante para nós, non? Entón, bueno, nese sentido, vamos paso a paso. O gallá esta situación xa pudese estar resolta, pero a realidade é que non é así e vamos a tratar de resolver en canto poidamos. Falando sobre entradas de xogadores, non sei se xa hai algo avanzado, podenos comentar se hai preto algún xogador que nos próximos días se poida xa facer oficial, non sei, supoño que o mercado
complexo, supoño que tamén non sei se optarás a un mercado parecido ao do ano pasado no que se denominou mercado longo, o que o Club Deportivo Alenteiro pois fixo esos grandes fichaxes de última hora como foron Chacón ou Álvaro Ramón ou o propio Esquerdo, pero xa fora do período de mercado. Entonces, bueno, que nos contes un pouquiño como van esas conversas, te estás topando máis trabas co ano pasado, se o ves máis complexo, non sei, coméntanos un pouquiño como encaras este mercado veraniego do 2024. Bueno, pues estamos en mercado, estamos con conversas, hai algunha situación na que podemos ter opción de incorporar, pódese facer nas próximas datas, hai outras situacións que a día de hoxe pois non son posibles e hai que esperar un pouco máis, e bueno, o mercado dictará, non? O que teño claro é que non por o feito de que o ano pasado pois se fixeran unhas incorporacións hacia final de mercado, pois este ano vai a ser o mesmo, non? É dicir, eu non espero chegar ao final de mercado e a ver que me cae, non? É dicir, non, hai que ter información, estar pendientes de diferentes situacións, pero sempre tendo claro a onde queremos chegar, non? Eu teño moi claro cal é o perfil de futbolista que me gustaría incorporar, teño claro tamén o nivel que teñen que ter eses futbolistas, son exixente, se podemos incorporalo no mes de xuño non imos esperar ao mes de agosto, pero o que non imos facer tampouco é firmar por firmar, non? Entón, pois nese sentido, non sei como nos atoparemos no mercado, como nos atoparemos en cuanto a efectivo no momento que iniciemos a pretemporada. Repito, se podemos tomar decisións antes e non ter que esperar, pois farémolo. E se consideramos que temos que esperar porque temos socios reais de incorporar a futbolistas que nos suban o nivel ou de futbolistas que sexan moi interesantes, pois esperaremos, non? É dicir, non me marco agora mesmo unha folla de ruta determinada en cuanto a tempos, porque, repito, do que se trata é de chegar ao punto no que nos queremos chegar, non? E é de tratar de facer unha plantilla competitiva, eu son ambicioso, son exixente, gustaríame, a pesar de que poida parecer unha utopía, mellorar incluso a plantilla do ano anterior, creo que podemos ter capacidade, e, bueno, pois nos levará máis tempo ou menos, pero o importante é chegar a bo porto no senso de ter a conciencia tranquila de que as incorporacións que se deron pois son as que realmente as mellores, non, para o noso clube. E bueno, xa para rematar, non che quero quitar moito máis tempo e quería che preguntar por un nome propio que é o de Javi Moreno. De momento ainda non se fixo oficial esa renovación, ainda que onte tamén no contraataque na Radio Galega comentabas que tiña contrato para esta tempada, noutros medios saliron xa estas informacións nas últimas semanas. E bueno, pois semella que no seu contrato tiña unha cláusula por onde xogando X partidos había unha renovación automática. Entonces quero que nos confirmes de que isto é así e de que vai seguir esta tempada con Club Deportivo Alenteiro e que non haxa ningún tipo de sorpresa respecto a isto, porque, como xa digo, non se fixo oficial todavía dentro do clube. Entonces, bueno, para que nos comentes a situación en particular deste xogador. Polo resto, pois nada, darche moitas gracias por poder atendernos. Esperemos terte no bar da cantina en presencia dentro de pouquiño, con moi boas novas, cun mercado satisfactorio para todo o mundo, e que podamos encarar unha temporada outra vez ilusionante para todos os socios de Club Deportivo Alenteiro. Moitas gracias, Alex. Bueno, pois a situación de Javi é que sí, vai a continuar un ano máis con nós. Penso que é unha noticia moi positiva, porque ao final pois foi un xogador que demostrou o nivel que ten, e penso que é un dos mellores centrales desta categoría, e para nós é un luxo poder contar con el, e entendo que quizáis nas próximas horas pois tamén se fará oficial. Moitas gracias a vos, espero estar pronto botando un conto con todos vos e falando de fútbol, e o gallá pois podamos dar boas novas, porque eso sería moi beneficioso para todos. Pois aí quedou esa entrevista con Alex Vázquez despois duns pequeniños problemas técnicos que tuvemos, pero bueno, non sei
Non sei que vos pareceu o resto, estuve escoitando atentamente e a verdad que me gustou. Sabía as palabras de don Alex Vázquez canto di e que pouco di ao mesmo tempo, pero Sí, sí, sí. pero bueno, pódense sacar mensajes aí encriptados, digámoslo así. Como cal, por exemplo. Como por exemplo de que comentaba de que había xogadores, bueno, xa va a empezar o de Javi Rey, que di que non está pechado, pero ao mesmo tempo di que está pechado, máis ou menos. Bueno. Ainda non se sabe nada, pero nas próximas horas confirmaremos. Bueno, falaba da decisión, pero bueno. Nada, despois unha pequena e rápida enquisa, perdón. Darío, Javi Rey sí ou non? Seguirá. Que si creo que sigue. Sí. Sí. Gonzalo. Quiero que siga, pero si es verdad lo que ese temido grupo de WhatsApp pasó a lo largo de esta tarde y tiene non una leí nada de... oferta. Eu ese grupo Bueno, de WhatsApp non lo leí. lo que llegó fue información desde el Bierzo de que había una oferta en firme a Javi Rey. Entonces, bueno, non sei se bueno, eso... Bueno, no sé si en firme, pero bueno, una oferta, ¿no? A Javi. Bueno, quiero decir, eso es lo que nos dijeron desde Ponferrada. Cero información, cero, o sea, nada de periodistas, bueno, sí, quiero decir. Eu estou lendo un pouco o Twitter Ponferradina e parece que o interese real está nunha terra de candidatos e nómbrano noméano en varias contas que, bueno, supoño que están especializadas no tema da Ponferradina. Carlos, ti que dis, sí ou non? Carlos está aí. Eu penso un pouco vale. Sí, penso un pouco. Quero que siga, pero non creo que vaya a continuar. Pois eu se teño que apostar ás 9:36 da noite, diría que non vai continuar. Vale, es que el rollo es, o sea, si tratamos de ponernos un poquito en la cabeza de Javi, después del año que acaba de hacer Club Deportivo Arenteiro, o sea, mejorarlo parece ciencia ficción. Dicho eso, todos los años decimos esto y todos los años se mejora, ¿no? O sea, quiero decir, evidentemente puede pasar porque este club hemos visto estos últimos años de lo que es capaz, ¿no? Bueno, incluso fala Javi Rey Javi Rey, Alex Vázquez nesta entrevista, de que o seu obxectivo, que para moita xente sonará demasiado ambicioso, polo menos non, superar o nivel de plantilla do ano pasado. Complicado, evidentemente que sí, pero bueno, claro. Quero decir que ao final... Claro, es que el punto es ese, ¿no? De que yo tengo la sensación de que Javi tiene, no mucho, porque tampoco diría mucho que perder, pero tiene que perder si el año no sale redondo y poco que ganar, entiéndase las comillas, ¿no? En el sentido de que, claro, es que ahora a ti te llama una todo Ponferradina, te ofrece, no sé, 1+1 o 2 años, te va a ofrecer mucho más dinero y al final que es el Bierzo, ¿no? Que tampoco es irte a Ceuta ni es irte a Algeciras, ¿no? Es irte a 2 horitas de casa. Sí, un traxecto que ademais coñece ben, por da súa etapa no Centro de Deportes Barco. Non sei, é unha situación un pouco complexa. Un pouco máis de viaje aí, sí. Sí, é unha situación moi complexa. O que sí que te... Di, Carlos, di. No, que ten que haber dúbidas, non? Porque xa se falaba hai 2 semanas ou 3 semanas nos periódicos locales de que a renovación iba a ser cuestión de horas, non? Prácticamente, e estamos xa a mediados de xuño e o que di un pouco Alex, non? Parece que se tendeu a man, que hubo oferta, pero que estamos ahora un pouco desde Club Deportivo Arenteiro a velas vir. Eu xa o argumento máis profundo parece ese, de que despois deste ano con Club Deportivo Arenteiro pareceríame un risco bastante importante para él, sería un desafío seguramente permanecer aquí porque realmente é moi difícil superar e ao final esta campaña e ao final no fútbol e na vida pois vívese un pouco de
expectativas e de comparación co pasado, co que xa fixeche, non? Entón, pois, ben é certo que dependendo do proxecto deportivo que haxa, parece que hai dúbidas, non? Porque non hai moito movimento, ou polo menos non se comunica aos aficionados, pois podo chegar a entender a situación, dicho lo cual gustaríame que continuase, obviamente, porque penso que en fin, neste ano e medio, casi 2 anos, fixo un traballo, pois, sin exagerar, que pareceme inmellorable. Entón, pois, veremos. Sí, eu para mí... Fala, Darío. Eu estaba fora de todas estas noticias, que tuve unha tarde un pouco ajetreada. Ajetreada. A verdade que non... Vin que había bastante movimiento por ese famoso grupo de WhatsApp, pero decidí deixalo para despois do bar da cantina, tomando un refrigerio e lendo semejantes verbas, e non sabía nada do interés da Ponce. Acabo de meterme por Twitter e vexo tamén que un dos candidatos, vexo por aquí Dani Ponz. Sí, pero bueno, eso... O bar da cantina pode adiantar que Dani Ponz estará noutra división un pouco máis arriba para o ano que ven. Exactamente, pódese descartar o bo de Dani Ponz. Sí. Cuidado, pode ser a primeira exclusiva de verdade que se dá no bar da cantina. Son sacada a base de cubatas. Bueno, podería ser a primeira que realmente se dá no aire. Porque se teñen dado outras é vil co cuchillo. Que tamén quedaron no aire, pero... Tamén, sí, de outra maneira. Eu sinceramente penso que sería a peor das baixas que podemos ter, fora xogadores, dame igual Esquerdo, dame igual que se chame Chacón, creo que sería unha baixa moi sensible, xa non só polo adestrador en sí, senón porque fai máis complicado este inicio de proxecto, porque ao final vai ser un proxecto totalmente distinto o que tiñamos desde, bueno, polo menos os últimos anos, non? Entón sería un mazazo bastante duro. Non sei se queredes comentar algo máis respecto a este tema ou é que pasar a comentar algún outro. No, eso, por zanjarlo, ¿no? Que desde aquí, pues deseamos creo que todos, con muchas fuerzas que siga Javi, sobre todo por dar continuidad y porque creo que incluso para el trabajo de Alex, ¿no? Que bueno, no se lo preguntamos al final por el formato de la entrevista, yo creo que simplifica mucho el trabajo para, según qué jugadores, tener muy claro el hecho de poder decirle, es que nuestra propuesta es esta, y puedes comprobar lo que hicimos el año pasado, ¿no? Es decir, es un equipo que va a intentar, que quiere el balón, que quiere jugar, que quiere disfrutar de los partidos, ¿sabes? Porque ahora, claro, Alex se encuentra en un momento de decir, ¿qué tengo que fichar? ¿Un entrenador del perfil de Javi? ¿Tengo que fichar el mejor entrenador posible, aunque sea otro perfil? Entonces, al final, pasamos de ser una certeza, entre comillas, ¿no? Al menos con respecto a lo que es la filosofía y las ideas que tenemos, a volver a ser un huevo Kinder que no sabemos lo que nos vamos a encontrar dentro. Entonces, joder, pues da la sensación, ¿no? De que todo lo caminado o parte de lo caminado y parte de lo que podría significar que este año Alex lo tuviese más fácil, la salida de Javi o la posible salida de Javi, que esperemos que no se dé, podría hacer no volver a la casilla de salida, pero sí estar muy por detrás de lo que nos encontraríamos con Javi, ¿no? Sí, eso dende logo. De feito xa o di, non? Que non entende ahora mismo un arenteiro sen Javi Rey. Eso, pois, fala... Esa frase é un pouco definitoria e bastante clara. Sí. Eu por rematar, se queredes, se non queredes contestar, non contestedes. Claro. Unha pregunta moi rápida. No caso hipotético de que Javi Rey se marchara, a quen adestrador iríades de cabeza a buscar? Dani Ponz. E penso que non lle disgustaría, non, fichar polo Arenteiro. Hombre, en el vaivén iba a rendir que te cagas seguro, o sea, visto las historias. Pues no sé, es que no sé quién, no sé qué capacidad de dinero podríamos tener, pero bueno, así de lo que hay por aquí cerquita, a mí Simón Lamas, ¿no? A mí Simón Lamas sería un perfil que... la boca. Sí, pues mira, yo creo que es un perfil que podría molar, ¿no? Un tipo joven que lo está haciendo bien, que su idea de juego también es bastante atractiva.
Pero bueno, eso, que mi opción número 1 y tal es Javi y deseamos que así isto sea. no caso de que chegue o xoves ou berres Javi xa non este aquí, pois. Sí, pues yo probablemente llamaría a Simón Lamas, bueno, llamaría evidentemente al Vilalbés, que entiendo que tiene contrato y entiendo que... No, penso que deixou o Vilalbés. Xa, eso mismo, está sin equipo. E ti, Carlos? Pois eu, porque me gustaría que houvese continuidade no proxecto e non sei se lle dará para unha temporada máis, que ojalá lle dé, pero molaríame que Don Polvo e su Paradís des un paso adiante se Javi Rey decide marchar. Non sei se ten o carné de entrenador, pero bueno. Pero sacamos en un segundo. Eso é outra cousa, non? Isto do fútbol aparte é moi curioso, non? O caso aquel de Zidane no Madrid que lle empatara a roda, creo, o mítico tuit de Isaac Foto. Entón, pero bueno, polvo é su Paradís, que ojalá lle dé a gasolina para seguir un ano máis, que eu penso que esas foi as declaracións que deu, que el víase todavía xogando ao fútbol, pero si non é así o caso, pois non me importaría velo de adestrador, porque penso que, primeiro, coñece o vestiario, coñece o director deportivo e a filosofía do equipo, e gustame moito a actitude que podería traer, e bueno, é unha aposta así un pouco tirada ao aire, pero... Sí. Eu na miña... Que vos parecería Iago Iglesias? Espera, que eu vou dar a miña e despois tal. Eu habería dous. Simón Lamas. Simón Lamas sería o principal e despois hai outro que non sei se creo que renovou, me parece, pero non estou seguro del todo, que sería David de Dios do Coruxo, pero non sei se renovou, ese dá má sensación que agora non o podo confirmar, pero tamén sería outro candidato a ter en conta, porque me parece, tanto un como outro pareceme dous trazos de adestradores. Simón Lamas pareceme un adestrador super camaleónico, ademais, creo que encaixaría moi ben aquí no Club Deportivo Arenteiro. Ahora si, Darío, comenta. Pois eu, para variar, diría, bueno, evidentemente Dani Ponz, pero despois poñería a Iago Iglesias. A Iago Iglesias, a mí non me gusta. Se houvese un rechazo por Iago Iglesias, non sei que vos parecería a volta de Fran Justo. Es que Iago... A mí, si me preguntas por el Iago del Compostela, qué troll eres. Yo si me preguntaseis por el Iago Iglesias del Compostela, que llegó a sonar incluso para el Depor y tal, pues tendría una opinión, pero ya van un par de proyectos en los que se la pega y en los que demuestra que un poco lo contrario a lo que decía Milito, ¿no? De Simón Lamas, ¿no? De esa idea camaleónica, pues Iago parece lo contrario, ¿no? Iago parece que es un poco rígido en sus ideas y en sus planteamientos, y que tal vez para un equipo como es el Arenteiro, como son, o un equipo que aspira a media tabla en una primera ref tan competida, pues tener unos planteamientos tan rígidos y tan difíciles de implementar, yo creo que no nos vendría muy bien. A primeira parte da argumentación de que xa se la pegou en varios proxectos, tamén se pode aplicar a Fran Justo, que é outro nome que sacou Darío a palestra. A verdad que a trayectoria é bastante similar nese sentido. Sí, xa lle molaba. A quen? A Iago Iglesias, evidentemente. Basta decir. No, pero o sea, el argumento que planteaba de que me preguntas por Iago Iglesias del Compostela, digo sí. Si me preguntas por el Fran Justo de esos últimos años del Ponteurense y del Arenteiro, digo sí. Si me preguntas por el Fran Justo, que viene de pegársela en Lugo y de pegársela en Irún, pues igual digo otra cosa, claro. Bueno, aí non vou debatir eso porque xa o temos máis que debatir, entonces non llevamos a facer perder o tempo aos espectadores. Queres monográficos? No. Venga. Vamos pasar ao seguinte, exacto. Falemos das saídas, do que falou das saídas Alex Vázquez, como vedes esas palabras
de que, bueno, xa máis ou menos dá que decir de que os xogadores que todos temos na cabeza o máis probable, o 99% é que non sigan, que eso é un pouco tamén, hai que verlo como un motivo de orgullo, e firma que pro ano pase o mesmo, se significará que fixemos un gran plantel, entonces non sei como vedes este tema. Sí, tal cual lo que dice Alex. Perdón, Carlos, dale. No, que basicamente hai que plantexar penso que habría que plantexar o proxecto tendo en conta ou partindo da premisa de que todos estes xogadores xa non van estar en Clube Deportivo Arenteiro para o ano. Despois o que pase, pois pasará, pero non creo que sexa unha boa idea agora mesmo quedarse esperar por eses 4, 5, 6 nomes que todos temos na cabeza, non? Que penso que só un anunciou de xeito oficial, un post en Instagram de que non vai seguir no equipo, que é Esquerdo, non, o resto, pois, un pouco seguindo a liña editorial de Clube Deportivo Arenteiro. Entón, pois penso que o ideal sería plantear ou diseñar a plantilla tendo en conta que eses xogadores van a encontrar acomodo noutros equipos. Sí, que logo se ao final a algún deles se lle caen as cousas e os podes renovar. Pues maravilloso, non? Non contabas con elo, pero a día de hoxe parece improbable, non? Que os Esquerdo, etcétera, pues sigan. El tema es que la sensación es que los jugadores que no queremos que sigan, no vamos a querer que sigan, y los jugadores que queremos que sigan no están sonando con todo el respeto para un segunda ref o para un primera ref, para un Tarazona, no. Está sonando todo el mundo para fútbol profesional o para equipos muy punteros de primera ref. Sí, no sé, me parece que son cosas con las que a día de hoy y probablemente nunca podamos competir, ¿no? O sea, Cer, que era uno de los que contábamos que se nos pudiera quedar, está sonando para fútbol profesional. Pibe está sonando para clubes top de primera ref. Manín no suena para nadie, pero como que el rum generalizado es de que se va. No sé, Álvaro Ramón suena para fútbol profesional. Esquerdo, asumimos sí o sí que tiene que ir a fútbol profesional. Marino en el Algeciras cambian de entrenador, entonces es muy probable que al menos el nuevo entrenador quiera verlo. Entonces también pinta complicado que pudiéramos plantear una nueva incorporación por su parte. Eso vexo moi complicado. Iván Ramos, que subiu unha foto, un post en Instagram, todavía non se sabe si seguirá esta temporada, a seguinte temporada ou non. A día de hoy, ¿con quién contamos? Cos 5 que dixo Alex na... Alex, o sea, onte no contraataque, vamos, que falou, serían Diego, Jordan, Javi Moreno, Curro Rivelote, Marquitos, e Carlos, que tamén ten contrato, o rapaz cedido rápido de Bouzas. Es que estamos hablando de 5 jugadores, de los cuales 2 vienen de lesión larga y 1 viene de terminar el año con poco ritmo, porque tamén viene de lesión larga. Diego non vai poder facer a pretemporada. No. Hasta xa decembro, xaneiro, penso que non... O sea, ahora mismo non temos nin para un equipo de fútbol sala para facer a pretemporada. Entonces, eso, ¿no? Y yo abrazo el optimismo de Alex, ¿no? Cuando dice esto de si podemos fichar ahora, no lo haremos después y tal, y yo digo, joder, que ojalá tenga más razón que un santo y este año el mercado se dé de otra manera, pero me parece harto complicado que un club como el nuestro pueda cerrar fichajes de cierto nivel en junio o julio. O sea, me parece, honestamente, ciencia ficción. Otra cosa es piezas de rol, que te vengan a sumar, chavales jóvenes de aquí de Galicia, lo que sea y tal, pero jugadores que vengan a ser importantes, que tienen que ser muchos, me parece extraordinariamente complicado que no se nos metan en penúltima semana de agosto. No sé cómo lo veis vosotros eso. Bueno, a ver, polo que di Alex, que se ten que firmar en xuño porque hai algo que lle gusta, que se lle pon a tiro e o seu perfil vai no fichar, non sei. Eu coido que seguramente repetirá con algún fichaxe de última hora, pero
tamén comentando o tema que falábamos antes de que dunha probable participación na Copa Federación, pois o mellor pois ten que ser de outra maneira. O que está claro é o que di el, que non, que tampouco se vai firmar por firmar. Eso sabe o nivel que quere dos xogadores, sabe o perfil que quere. E bueno, eu vexo moi convencido nas súas verbas e ao final hasta incluso eso que comentábamos, que fala de que é ambicioso e de que incluso pretende construir un plantel incluso máis forte que o do ano pasado. Tarefa difícil, por un lado, pero sabemos de quen estamos falando e do que nos están acostumados. Entonces, eu pola miña parte estou tranquilo por eso, polo que estou un pouco máis intranquilo é polo tema do adestrador. Non sei como ves tú, Carlos. E a min o que máis me sorprendeu de toda a entrevista foi ese cambio de chip, non? De dicir, bueno, porque o ano pasado fixéramos un mercado longo e estuvéramos ata o final esperando quen podía ver ou non, pois non ten por que repetirse esta temporada. Parece ser que hai aí un cambio de filosofía, un cambio de proposta que entendo pois que é un pouco derivado de que o equipo xa leva unha campaña e que moitos xogadores poden ver Clube Deportivo Arenteiro como un escaparate ou como un trampolín para demostrar as súas cualidades, como xa fixo xente esta temporada. Entón, pois, si podemos aproveitar ese cartel que temos como equipo e podemos convencer a xogadores xóvenes para vir aquí e demostrar que están para a primeira federación ou fútbol profesional, pois entón pode construir un plantel igual ou superior que o do ano pasado. Refírome, non me parece tampouco misión imposible, tendo en conta que a finais de agosto o equipo non estaba confeccionado, e despois foi chegando xente, pois digamos, por vicisitudes do destino. Lesionouse Rivelot en Pamplona e trouxose a Vicente Esquerdo así un pouco de rebote, despois en xaneiro tuvo que marchar Mico, trouxose a Cristian Santos, refírome. Ao final de campaña en agosto viñeron Álvaro Ramón e Chacón, pois non, ao final deron moi bo rendemento, pero a confección de plantilla como tal non foi ortodoxa no sentido de, vale, vamos a buscar un equipo que chegue á xornada 38 con 50 e moitos puntos e salvado. Entón, pois, eu son optimista nese aspecto. A ver, eu creo que a diferencia principal do ano pasado é que o ano pasado tiñamos a estrutura prácticamente feita e había que, digamos, complementala. O ano pasado non me acordo canta xente tiñamos de columna vertebral, digamos, do equipo, pero 12, 13, 14 xogadores que daban do... Non tantos, 10, 11 por aí, me parece. 10, 11, pero 3 ou 4 con renovación automática polo ascenso de segunda federación. O ano pasado tamén pero de que tiña certos pero vosotros xogadores... pensás es por apoyar lo que plantea Darío, ¿no? Que tú al final sales a competir con un equipo que venía de arrasar en segunda red, sales mínimo con Diego, Jordan, Germán, Vitra, Marquitos, con Curro, sales con Manín, que si bien venía a hacer una temporada más discreta en segunda red, pero ya venía de tener minutos, sales con Pibe, que tenía continuidad. O sea, la idea, el primer día que llega Javi... Romay e Cruz, que nese momento, o sea, non tuveron, pero son xogadores dos... Claro, y entonces Javi no empezaba de cero, ¿no? En cambio es que este año da la sensación de que es absoluta y total revolución. E despois, pero sí, o sea, de iso ten as súas cousas boas e malas. Tamén é certo, como comentaba Carlos, hai xogadores pois que igual nos pretendía renovar o ano pasado, pero por causas de ascenso automático, o sea, de renovación automática por causa de ascenso, tuveron que renovar. E igual tiñan un salario moito máis alto que o resto. E igual con ese salario, pois, houvese fichado un xogador de outras condicións ou de mellor calidad ou... Non sei se me estou explicando, pero creo que este ano nese sentido temos máis libertad, non? O ano pasado, pois, Alex tuvo que amoldar, digamos, o presupuesto ás posicións que tiña vacantes. Podría decirse que de cara a la planificación el techo puede llegar a ser más alto, pero todos coincidimos de que el suelo no sabemos dónde está. No sé si me expliqué.
En el sentido de que antes el suelo era conocido por todos, ¿no? Es decir, este sí o sí va a ser un equipo rocoso y va a ser un equipo que peleen todos, como al menos los que ya conocemos, sabemos lo que nos pueden dar. Y este año lo que tenemos es, pues eso, un Kinder sorpresa. Kinder sorpresa que podemos abrir y que sea maravilloso, o que podemos abrir y encontrarnos un mojón dentro, ¿no? Non sei se habería máis de 10, Milito, porque recordemos tamén Alex Fernández. Sí, Alex Fernández tamén, claro. Sí. ¿Qué? Ese señor del que usted me habla. Quen é ese? Unha cousa, antes de cambiar de tercio e de centrarnos na tempada anterior e dar, bueno, vamos facer aí un pequeno balance, dar unhas notas e demais, teño que comentar unha cousa que me acaba de chegar por ese mítico grupo de WhatsApp, que acabo de abrir o tweet, parece que o adestador do Eldense, que non o dixemos, pero parecía o presumible destino de Dani Ponz, polos rumores e as cousas que escoitamos eses días, semella que en vez de declinar a renovar co Eldense, parece que pode facelo, pode renovar e quedaría Dani Ponz libre, xa estaría aí daría todo contento, cuidado. O bar da cantina pronunciouse acerca do tema de Dani Ponce, non tardou a resposta. Tiramos o tema. La exclusiva. Cuidado. Bueno, pois que vos parece que fagamos ese repasiño, eso que temos aí plantexado para dar as nosas opinións sobre os xogadores, non? Cambiar un pouquiño de tercio, non, Darío? Veña, queres facer algún tipo de pausa ou... Non, podemos dar de seguinte. O que temos aquí preparado pois é un pouquiño, pois temos o plantel dos xogadores do ano pasado, creo que non me esquecín de ningún, se me esquezo decídemeo, e vamos dar as notas de cada xogador, que se vos parece, e despois tamén a do noso míster. Evidentemente, hai xogadores que xa todos temos na cabeza, chámase Esquerdo, chámase Chacón, que seguramente non vayan a continuar, entonces non vos lo vou preguntar, pero eses xogadores tipo Romai, tipo Cruz, este tipo de xogadores, ou Sena, Berardoche, o que sexa, pois se queredes que continúen, que non continúen, ca opinión de cada un, vale? Se vos, para complementar, vamos, o tema, non? Non saco el boli rojo, Milito, el boli rojo. Me gusta, me piache. Entonces vamos a comezar pola portería, se vos parece. O primeiro que teño aquí anotado é o capitán, Diego García, que todos, bueno, aquí xa non vos vou preguntar se queredes que continúe ou non, porque evidentemente ten contrato, aínda que este lesionado. Entonces, eu para comezar, pois dou a nota a Diego da temporada, unha valoración que me parece que deu un nivel bastante alto, sorprendeume realmente o nivel que deu, pensaba que iba a ser bo, pero non tan bo, realmente, e eu lle puxen un 8,5. Sí, o sea, yo igual porque tenía las expectativas más bajas que tú con él, yo para mí Diego es, hombre, pues algún error tuvo, pues hombre, es lo suyo, ¿no? Que alguna vez falle en una temporada larga, pero para mí Diego es un 10, ¿no? Este año, poca duda. É curioso, porque viña de facer 2-3 campañas sobresaíntes, magníficas, en tanto o ano do ascenso á terceira división, a segunda como a campaña pasada, que penso que foi o porteiro menos goleador da categoría. Zamora en ambos, non? Sí, penso que sí. Ambas, non? Pode ser. E ainda así dá sempre a sensación de que cada verá o Diego está baixo a sospeita, non? Sí. Quizáis por esa forma que ten de, pois non sei, así un pouco máis frívola de xocar, de sacar o balón sempre cos pés, de ser un porteiro que non é moi alto, que isto a min parece un debate, bueno, un debate que hai no fútbol profesional, non vai haber nunhas categorías e máis ou menos, non, pero parece que sempre está no ollo do huracán, non? E teño que recoñecer que para min esta temporada é a mellor temporada de Diego García en Clube Deportivo Arenteiro. Por moito que ese ano se gañara o Zamora, penso que este ano deu un paso arriba e houve aí un tramo de campaña de mes e medio, 2 meses, nos que houve resultados moi curtiños, 1-0, 2-1, empates a 1 e así, e Diego mantúvonos vivos en moitos partidos, para min unha mágoa
o da lesión que aparte é na mesma zona, pero na perna contraria, no pé contrario, Sí. non? Entón, pois, bueno, nunca se sabe si eso é mellor ou é peor. O único que se lle pode desear que teña unha boa recuperación e que volva cando este listo, que non vai ser na primeira xornada, desafortunadamente. E que nota lle das? Un notable alto sobresaínte, 8-9, sí. Vale, perfecto, Darío. Sí, notable. Por aí un pouco nas mesmas tesituras que dicía Carlos, non? Creo que para min foi a mellor temporada. Sería injusto valoralo por os últimos 2 meses porque evidentemente a causa da lesión, pero creo que hasta ese momento fixo un temporadón e tamén poñerlle 8 e pico, 9. Vale, pois vamos a continuar con Pablo Brea. Para min, Pablo Brea foi un pouco de decepción, sobre todo por esos primeiros partidos tan dubitativos que tivo. Creo que, se non recordo mal, debutou o día de Avilés. A verdade é que estuvo super impreciso ese día cos pés. Mezclou actuacións boas con algunhas non tan boas, pero bueno, vino de quizáis esa inactividade de tantos tempos sen unha continuidade que, sendo porteiro, penso que é moi necesaria. Eu voulle dar un aprobado raspado, un 5,5. Yo, aquí cuando pensaba en Brea, me surgía una pregunta. Si yo pienso en Pablo Brea, como yo pensé cuando lo fichamos, que es un chico que viene a competirle realmente el puesto a Diego, Pablo tiene que tener de nota, no sé, un 3, un 3,5, porque efectivamente se queda muy lejos del nivel de Diego. Ahora bien, si yo pienso en Pablo Brea como un portero suplente, creo que da un nivel aceptable, ¿no? Que al final, en un equipo como el Arenteiro, lo lógico es que tengas un buen portero y un portero suplente por si pasan cosas, ¿no? Entonces, pues no sé, quedaros con la nota que queráis, según vuestra percepción ante la llegada de Brea. O un 3 o un 5, vosotros decidís. En todas estas temporadas foi o único porteiro suplente que foi capaz de quitarlle minutos de xogo a Diego García. Xa non só por lesión de Diego, tal, houve hai un tramo de temporada no que debeu xogar 4 ou 5 partidos seguidos, e agora ao final, obviamente, eu penso que é mellor porteiro do que demostrou en Clube Deportivo Arenteiro. Non sei se vai necesitar máis continuidade, se é o mítico porteiro que se fai grande ca acumulación de minutos e de partidos, pero dá má sensación de que é mellor porteiro do que mostrou aquí. Tuvo malas tardes, recordo agora, por exemplo, ao final da tempada o partido contra o Clube Deportivo Lugo, que non foi unha tarde boa. Entón, pois, bueno, como nota diría que aprobado raspado, pero porque foi o único porteiro nestas 3-4 campañas que lle foi capaz de disputar a titularidade a Diego, e eso sempre penso que é positivo para a dinámica do equipo. Darío. Por reflexión a que fixo Gonco. Suspiras. Se o tomas como porteiro que viña a arrebatar o posto a Diego, suspenso. Pero eu, sinceramente, conocí un pouco a Pablo Brea e non o vía, ou a non ser que disa sorpresa, non? Digamos que fora o ano revelación de Pablo, pero non o vía tampouco como un porteiro, polo menos o que estaba demostrando Diego hasta ahora, que lle pudiera quitar o posto. Así que, para min é un 5 ou 6. Saliu, evidentemente, un chaval que leva un montón de anos en xogar, ao fin e ao cabo no Deportivo non xogou, é un rapaz que desde que saliu da canteira xogou partidos moi contados. É normal que teña falta de confianza, como se lle veía moitas veces cos pés ou nalgúna salida, pero para mí, sobre todo nos primeiros partidos, foi un pouco dubitativo, pero creo que o final de temporada non foi malo. Sí, un 5-6 eu daría. Vale, pois seguimos con outros porteiros. Manu Figueroa, eu aquí, pois, evidentemente... Sin calificar. Pues, exacto. Sí, a ver. No presentado al examen. Corre convocatoria. Sinto polo rapaz, pero, bueno, para min, evidentemente, supoño que para todos vos é un sin calificar, non?
que non o Sí, chegamos sí, a ver directamente máis que na pretempada. sin calificar y desde aquí mandarle muchos ánimos porque lo de Riazor le debe seguir jodiendo porque meu pobre, tío, que se dé esa carambola y que no puedes disfrutar de un día así, pues qué pena y ojalá le vaya súper bien. Ojalá. Non sei se queredes apuntillar algo máis, se non pasamos a outro xogador. No, siguiente. Vamos O para último recabar, o último dos porteros que xogou, Diego Rivas. Pois eu aquí teñolle un 10 redondo. Non hai outra cousa, xa non só polo partido en sí, polo valor, por ser valiente, por estar aí cando se lle pide para o equipo, bueno, que non ten máis calificativos que para min que un 10 sobre 10. E por ser o encargado de preparar as xogadas a balón parado, ABP. Tamén. Mensaje subliminal, non? Gonzalo. Sí, claro, un 10 sobre 10 y como jugador, como persona, como entrenador, que se ve que al menos se intuye que tiene mucho peso en el cuerpo técnico, o sea, nada, inmejorable, primer año fuera de los terrenos de juego, aunque tuviese que volver del retiro, ¿no? Para ese last dance, pues nada, 10 sobre 10. Perfecto. 10 por actitud, por compañerismo e por sabiduría. Estamos todos co carteliño do 10. Isto parecen os Xogos Olímpicos, non? Vamos a pasar ao seguinte. Jordan Sánchez, xogador de campo. Eu aquí moi sorprendido tamén do nivel do lateral ourensán. Un dos xogadores que ten contacto. Bueno, antes moi rapidamente, que non esqueceuseme. Pablo Brea, sí ou non para o ano que ven? Moi rápido, sí ou non? Non me entedes en debates. No. Xa non é sub-23. Non me entedes en debates. Vale, non é. No. Vale. Gonzalo? No. Vale, Manu Figueroa, sí ou non? Sí. Non sei quen é. Eu digo sí. Eu vexo pola calle non sei que tampouco. Vale, a ver, xa está. Chaval joven, sub-23 o sub-25, que cobra poco, que entrena bien y que hablan bien de él. Pues pa'lante, claro. Sí. Vale. Porque fala Mendel, porque eu ver non o vi nunca. Entonces. Claro, pero es un tercer portero, o sea, no, ¿qué quieres, a Courtois? Xa. Bueno, continuamos, que senón liámonos. Jordan Sánchez. Para min, grandísima actuación en toda a tempada, a verdade. Moi ben asentado nese posto, titular indiscutible, para min o xogador unha das sorpresas deste ano. Para min un 8, doulle un 8. Sí. Rendemento moi por encima das expectativas, notable alto, empezou moi ben o ano cun partidazo en Tarragona e acabou ainda mellor a temporada, así que perfecto. Sí, opino ben, 8-9, sí. Espectacular, o sea, mejor en primera red que en segunda red, jugó casi todos los minutos o casi todos los partidos, perdón. Nada, 9 sobre 10 y no lo doy el 10 por agravio comparativo sobre algún que otro compañero al que quiero destacar un poquito más. Pero espectacular temporada y muy contento de que siga el año que viene. Sí, dende logo que sí. Aquí vamos con outro. Lucas Sena, eu aquí teño que decir que xa o dixen na SER, para min foi o xogador de excepción da tempada, e por eso para min tamén ten a nota máis baixa deste ano, puxenlle un 2,5. Me parece que as oportunidades, non tivo moitas, teño que decir, pero as oportunidades que tivo non as aproveitou, e nada, para min, pois, como se suele decir nos colexios públicos aquí, necesita mellorar, non? Pero non, sí, evidentemente. O sea, non pode ser xogador de excepción, polo menos para mí, porque non tiña xa ningunha expectativa. Un xogador que hai 2 anos eu tiña expectativa. Pero un xogador que hai 2 anos non fixo o 23 do Valladolid promesas, nun ano non mellorou moito tampouco. Entón, pois, eu non tiña ningunha expectativa con Lucas Sena, entendo que é un destes fichajes que se dan no mundo do fútbol porque
por como funciona agora mesmo o mundillo dos representantes e de conozco a tal, a cual e al vecino, pero non un xogador que eu non esperaba nada dele, non ofreceu nada realmente positivo máis alá de xogadas que se comentaron nese famoso grupo de WhatsApp. Entón, pois, nada, sin calificar. Sin calificar, vale. Gonzalo? Sí, un 1. Sí, porque además... Sí, porque... Con toda a naturalidade do mundo, me flipou, Porque se presentou, non? Sí, al menos vino al examen, lo intentó, vino a tutoría a contarte que bueno, que trabaja mucho y tal, pero un rapaz no, moi noble. Sí, no, es un chaval de puta madre que iba siempre a ver al Promesas, que vivía en el pueblo, integrado, tal. Ojalá le vaya súper bien en lo que venga, pero aquí, o sea, no le pongo un 0 porque, bueno, porque tal. Pero al final, démonos cuenta de que es un jugador que te puede dar 2 posiciones, ¿no? Que te puede dar lateral y te podía dar a priori extremo, que nos decían que entrenaba bien, que tenía cosas y que en toda esta temporada, en la que hubo momentos en los que cuando en FFTV sacaban las alineaciones, veías los suplentes y veías 2 porteros y 4 jugadores de campo y ni así era capaz de sumar, ¿no? Entonces, pues al final, pues oye, un 1 y nos vemos en septiembre o cuando sea, pero es pouco máis se pode decir. Eu voulle dar un 2, un pouco máis que Gonzalo por os clips que nos regalou. Ou hai algún clip que anda que rula por Twitter arenteiro, que un vello conocido desa rede anda divulgando, pero bueno, eso que decía, bueno, implicouse no pueblo, implicouse no equipo, pero bueno, non saliron as cousas. Eu non o coñecía, entón tampouco podo dicir se era o que se esperaba ou non. Así que nada, para mí suspenso, non consigo. Vale. Moi rapidamente, evidentemente, supoño que ningún de vos contaría con el para o ano que ven, non? Vale, no. Perfecto. Siguiente xogador, outro dos capitáns, Ger. Aquí, pois, acabanse, ou sea, esgótanse meus calificativos con este xogador, eu xa non o vou descubrir máis, xogador que ten unha raza inmensa, xogador que este ano moitas veces suxeitou a defensa do Club Deportivo Arenteiro, xogador polivalente, bueno, máis que coñecido de sobra por todos nós, e para min, despois desta enorme tempada, con un comezo un pouco dubitativo en algún dos partidos que, bueno, supoño que sería a adaptación á categoría, eu doulle un 9 ao Bodejer. Dalle, Gonzalo. Bueno, Darío, veña. Eu a dicir que Ger é o mítico alumno que a todo profesor lle gusta, porque lle trae os deberes, contesta as preguntas que fai na clase, toma nota, chega ao exame, saca moi boa nota, pois ese Ger, prácticamente un 10 en todo, cumple en todo, se lle pides xogar de lateral, xoga, se lle pides xogar de central, xoga. Outro día na selección galega pedironlle de xogar de medio centro, incluso medio centro así medio avanzado, e xogou. Creo que un 10, compañerismo, identidade co club, para min é un 10 sin lugar a dúbidas. Moi ben. Sí, yo si me dejo llevar por todo lo que puedo sentir por un jugador como Ger, ¿no? que es casi todo, ¿no? Lo que ha sido esta etapa gloriosa del Arenteiro, evidentemente le pongo un 9 muy largo. No llega al 10, como lo dicho, por agravio comparativo con otros compañeros. Si trato de ser un poquito más objetivo y saco el boli rojo, pues le daría, no sé, un 7,5, un 8, por lo que hablamos, ¿no? Porque el inicio de la temporada es flojete. Y es probable que si en lugar de Ger Novoa en la camiseta pusiese Pepe Rodríguez y viniese del Algeciras, pues estaríamos rajando de él, ¿no? En esas primeras semanas. No tengo demasiado interiorizado si fueron 5, 6, 7 o 12 jornadas las que tardó en tomarle el pulso a la categoría. Una vez lo tomó, vimos al Ger que todos conocemos y lo dicho. Pues como con Brea, coged la nota que queráis según lo que sintáis por el bueno de Carlos? Ger millor en primeira federación que en segunda federación, e en segunda federación millor que en terceira.
como continúe con esta progresión e polos rumores que hai que parece que vai chegar a fútbol profesional, pois anticipolle que vai ter éxito e futuro na súa carreira. É para min un xogador que absolutamente capital, alma e espírito deste equipo, e un temporadón estratosférico. Non sei a nota en particular, pero vamos, un sobresaínte de manual. Perfecto, bueno, basta decir que non vos lo pregunto se que continuaría Gerpo ano, porque teño claro que para todos sería un sí rotundo, non? Vamos co seguinte, Vitra, eu a este xogador, quizáis non tanto, porque ao final é un xogador que sufre moito de lesións, este ano viuse xa a segunda mitad da tempada, pois non xogou todo o que xogou na primeira volta, na primeira volta xogou moitas veces, pois sin estar ao 100% físicamente, é un xogador comprometido que o dá todo polo equipo, polos seus compañeiros, que se adaptou a unha posición cando Curro, pois lamentablemente se lesionou a unha posición descoñecida, en principio para él, aínda que, bueno, foi se adaptando de maravilla, porque sempre foi central, e para min, por ese poder de adaptación e por ese sacrificio e por ese sobreesforzo, doulle un 7 a voz de Vitra. 7. Yo lo doy bastante más, Yo... Darío. Veña, vamos por orden, Darío. Eu tamén, 7,25. Vale. 7,34. Veña, dalle, Gonzalo. Bueno, se queres dicir algo máis, Darío. Nada, decir que no primeiro tramo da temporada foi capital, pero ben, é certo que no segundo tramo pois tuvo menos importancia, digamos. Parece ser que arrastrou unha pequena lesión que foi o que o acabou de mermar, e sí que é certo que tuvo menos presencia na segunda parte da tempada, polo que se menciño a primeira parte da temporada daría un 9, tranquilamente. Pero visto que na segunda parte Eso fue porque un día fue a tutoría también y le dijo que había leído un par de libros. No, pues yo creo que yo a Vitra le pondría un 9 también, porque, joder, a veces, ¿no? Vuelvo a lo mismo, ¿no? Expectativas, todo es expectativa y todo es percepción. Vitra sostiene dos cosas imprevisibles y que dábamos por hechas. Sostiene la lesión de Curro, que era el mediocentro más importante del equipo a priori, y sostiene el hecho de que se borre el mediocentro y capitán del equipo, Alex Fernández, y asume todo ese peso sobre su espalda, se lo pone y nos regala tardes de muy buen fútbol en una posición fuera de posición. Entonces yo, para mí, a una persona que hace eso, tiene que ser un 9. La segunda parte de la temporada o el último tercio de temporada nos consta que llega a jugar incluso lesionado. Algunos días lo vimos incluso salir de Espiñedo cojeando poco menos que llorando del campo. Pues un 9. Y hombre, ojalá pruebe las oposiciones que creo que está preparando y le vaya muy bien en la vida, pero bueno, si tiene que preparar un añito más y quedarse otro año en el Club Deportivo Arenteiro, lo celebraremos. Vitra ten un tramo aí en mitad de campaña de 10-12 partidos facendo ese doble pivote con esquerdo no que se reinventa completamente como persona e como futbolista. Nese famoso grupo de WhatsApp que tanto estamos mencionando hoxe, creo recordar que dixen que Vitra de centrocampista foi o mellor invento desde o xeado de vainilla e manteño esas palabras, porque é importante o das expectativas ao final, na vida, no fútbol e en todo. E Vitra, pois aí deunos, foi un salvavidas, un xogador que non contábamos que podía cumplir aí, cumpliu nun tramo importante da temporada para asentar o equipo na categoría, e agora ao final do ano chegou sin gasolina, chegou lesionado, ainda facendo esforzo por xogar cunha costela fisurada ou rota, probablemente xa que penso. Entón, pois, un mérito enorme, é un xogador que ao que ninguén lle regalou nada,
é que empezou a campaña xogando como central e tamén cumplindo ben como central eses primeiros partidos. Entón, pois, para min un notable alto sobresaínte tamén para o Bo de Vitra e desecharlle... Isto xa é percepción porque non teño ningún tipo de información, non creo que vai a continuar en Club Deportivo Arenteiro, desecharlle o mellor no futuro. Eu penso que ti falas de Vitra, Carlos, venche o nome de Vitra a cabeza ou máis ben Vitra en modo medio centro e vais a cabeza ese partido de Zubieta, ese descanso, ese triple cambio no que un dos componentes da entrada é o Bo de Vitra. Entonces, creo que o teu subconsciente te leva no tempo a ese momento e por eso esas palabras de tanto cariño ao Bo de Vitra. Ese partido de Zubieta é o meu imperio romano. Sempre penso nel cando estou dormindo, cando estou triste, sempre volvo a ese descanso e esa mensaxe de si soy Javi Rey me vuelvo loco. Bueno, pois para acabar, Vitra sí ou Vitra non po ano, ainda que eu estou de acordo cas palabras de Carlos de que creo que non vai continuar. Gustaríame que continuase, pero non creo que siga. Vale, Gonzalo. Firmo debajo de lo que acaba de decir Carlos. Darío. Exactamente igual. Pois eu suscribo o dito, non vou ser menos. Vamos con Javi Moreno, acuñado aquí no Bar da Cantina, Javi Ovieu. Para min, foi o gran descubrimento deste ano, é un xogador espectacular, que todos en pretempada tiñamos dúbidas con el, eu creo que foi un dos poucos, aquí por lanzarme un pouco de rosas de que non duvidei nunca deste rapaz, e bueno, aparte deso, tamén teño o placer de coñecelo personalmente, grandísimo rapaz, para min un dos descubrimentos deste ano. Eu voulle dar un 9 como a Germán. Para min estuveron a un nivel moi parexo, el tamén hasta a xornada 10 non entrou no equipo, pero entrou de maneira fulgurante, e para min, pois eso, un 9 como unha catedral para Javi Ovieu. Outro 9 por aquí. Sí. Outro 9,5. Sí, otro 9,5, Darío, venga, porque al final volvemos a las expectativas, ¿no? Javi era un tipo que la referencia que teníamos es que era buen fulano. Nadie hablaba de fútbol y leías Twitter Oviedo y decían profesional increíble, se lleva genial con los compañeros, pero nadie te decía que era buenísimo. Llegó aquí, le costó un poquito entrar y una vez entró, absoluto Kaiser, que igual, no sé, otra vez percepción, pero yo tengo la sensación de que en las últimas 12-13 jornadas no perdió un duelo ni una vez, ni por arriba, ni por abajo, ni al espacio, ni al choque, nada. O sea, espectacular y una noticia increíble que siga Javi por dos motivos. Primero, por el bien del Arenteiro y segundo, por el bien de la salud cardiovascular de Emilio Suárez. Vamos. Eu solo moi escoto quería rememorar a resposta que tuvo a afición ou que se falou cando se anunciou este fichaje totalmente random porque non sonaba en ningún lado, cando a xente pensaba que este fichaje era para cubrir unha das plazas sub-23 e cando a xente se daba conta de que acababa de cumprir os 24 anos. Non sei se recordades ese día, pero lembrome tanto no grupo ese famoso de WhatsApp como en Twitter Arenteiro que todo o mundo Estábamos muertos. Se preguntaba que por que se estaba cubrindo unha ficha senior un xogador que ao fin e ao cabo acababa de pasar a idade sub-23 e que viña un filial de segunda red. Un filial que tampouco fixo excesivamente ben na segunda red. E creo que simplemente eso, que nos calou a boca e para min 9,5. Carlos, costoulle entrar a titularidade, que acórdome que foi no partido contra Unionistas a finais de outubro e a partir de aí debeu non xogar absolutamente todo. Só perdeu os partidos por ben, sexa por acumulación de tarjetas ou momentos nos que estuvera lesionada e tal. Empezou moi mal, eu estuve en Ribadeo no primeiro partido de pretempada contra a Ponferradina, no que xa non me acordo, creo que foi Yuri. Hai un penalti ao comezo da segunda parte e Yuri, con 40 anos e en andador, rompe a cintura a Javi Ovieu. Ese non foi un bo comezo e a partir de aí só foi para arriba e bueno,
unha boa noticia eso de que nos enterásemos a posteriori de que no contrato había unha renovación automática por cumplimento de obxectivos. Se celebra. Vale, como é un xogador con contrato, pois xa non me lo pregunto, pero bueno, estaríamos todos de acordo en que queríamos que continuase e así vai ser. Polvo eso, eu aquí, pois veteranía, un xogador, unha peza básica do vestuario, xogador que cando entra dá o todo, pode dar pa máis ou pode dar pa menos, pero é un xogador que se vai deixar o suor, sangue, lágrimas pola camiseta, é unha cousa que é innegable, e para min, pois como tampouco tuvo un gran protagonismo, pois eu voulle aquí dar un 6. Concuerdo, outro 6, bien. Darío. Outro. Carlos? Sí, por aí, máis ou menos. Dame a sensación de que o seu millor fútbol xa pasou, pero ainda así penso que este ano foi útil no equipo cando se necesitou e penso que é unha peza importantísima no vestiario. Vale, 24-25 Paul Hueso, Darío. Non como xogador, pero gustaríame moito que seguise pertenecendo ao club, sexa no staff ou no staff principalmente. Gonzalo? Sí, que siga. Carlos? Que decida el que ganouse o digamos, esa decisión. Sí, eu que siga vinculado a Club Deportivo Arenteiro na forma que el se vexa, porque ao final quen ten que decidir é el que como millor se pode valorar, tanto pa ben como pa mal. Continuamos. Álvaro Ramón, xogador catedralicio, vamos, ou básico, como lle querades chamar, este ano, sobre todo ofensivamente, para o Club Deportivo Arenteiro, xogador que, bueno, hubo certas dúbidas nun sector da afición nos seus primeiros partidos, seguramente pois chegou tarde, falta de ritmo de adestamentos co grupo, foi entrando pouco a pouco no 11, pero bueno, cando entrou asentouse totalmente, co paso dos partidos vimos o verdadeiro nivel de Álvaro Ramón. Para min, un xogador de outra categoría, e doulle un 9,5. Darío? 9. Vale. Daría yo. Gonzalo? Jugador importante en la temporada. Yo para mí es un 10 como una absoluta y completa catedral. Álvaro Ramón es tan bueno y hace una tan buena temporada que durante tramos me hace dudar si el bueno es él o Esquerdo. Mira cómo de bueno es. Puedo estar de acordo nesas palabras. Carlos? Temporadón brutal. Eu acórdome que nos primeiros partidos puxen un pouco en tela de dúbida porque me daba a sensación de que viña con moito cartel e non estaba cumprindo, pero no momento no que colleu o ritmo o mellor lateral esquerdo da categoría, probablemente. Posiblemente. Se non é o mellor, está no top 3 seguro. Bueno, non fai falta decir que a todos nos gustaría que seguís un ano máis, así que non vos fago nin a pregunta, pero bueno, xa se verá o que vai acontecendo. Tommy Berardochi, ese argentino que chegou aquí en pleno mes de casi setembro, eses finales de agosto, non? Ou máis ou menos. Xogador que, bueno, primeira experiencia fora do seu país, xogador moi voluntarioso, que non negocia esforzo, como lle gusta o gran tuiteiro de Club Deportivo Arenteiro, non? De Doc. Bueno, para min, ainda que tuvo tamén poucas oportunidades como Lucas Sena, penso que sí que deu algo máis que Lucas Sena, penso que hai partidos nos que incluso chegou a ser importante, por así decirlo, cas súas características, para min solo por eso, pois lle dou aprobado e doulle o 5. Darío? Sí, veña, voulle dar tamén o 5 porque, como ben disto, hubo partidos que fixo cousas importantes, pa ben e pa mal, en distintos partidos, pero sí que é certo que cumpliu un pouco máis que Sena. Sí que é certo que bueno, cumpliu un xogador moi canchero que cando, ao contrario que, por exemplo, Javi Moreno, ¿no? que cando o Arenteiro anunciou a súa fichaxe,
inmediatamente, sen ter ningún tipo de coñecemento sobre ela, a xente, bueno, pois, non sei como chamalo, celebrou no bancou no, ou digámoslo así, porque pola súa procedencia máis que nada, pero que, ben, é certo que cumpliu 5 e pouco máis. Eu Gonzalo? non sei se é porque... Bueno, perdón. dalle, Carlos, dalle. No, eu non sei se é porque teño estrés postraumático despois de ver os partidos de Tommy Berardoche ou non, pero o único que recordo del é o bo partido que fixo no seu debut contra o Logroñés, aquel 3-0 no mes de setembro, que sí que fixo un bo partido. A partir de aí non teño ningún recordo nítido na memoria de Berardoche. Entón, pois, non, sin a calificar. proba suspende sin calificar. Sin calificar. Vale. Non sei se algún día podemos abrir un melón, se algún día facemos o Off Topic, o programa deste de Highlights, podemos abrir un melón da marcha de Berardoche e do Orenteiro, que volveu para Argentina antes de acabar a Liga. Ese outro debate. Non nos vamos meter en pantanos. Bueno. Gonzalo, dalle aí, logo. Nah, un 2... Sí, algo así. 25. Un 2,37. 2,37 porque un día trajo los deberes. No, que va. O sea, nada. O sea, un jugador que, lo dicho, muy buen tipo, un tipo simpático, un tipo que se integró también en el pueblo y todo eso, ¿no? Entonces, ojalá le vaya súper bien ahora en su vuelta a Argentina, pero que no estaba para estos trotes y así lo demostró. Y bueno, eso, ojalá le vaya muy bien. Un ano máis? No, hombre, no. Darío? No, por favor. Eu sí. Aí queda eso. Pasamos a don Curro Rivelot. Eu aquí, pois, teño todo o cariño do mundo, xa o sabe o andaluz, pero dende aquí teño que darlle un sin calificar, evidentemente, esa lesión tan temprana na segunda xornada, pois, evidentemente, pois non podemos calificalo, e dende aquí só desexarlle que a volta a próxima tempada sexa o máis forte que nunca. Supoño que estades todos de acordo, non, comigo, neste aspecto. Sí, claro. Bueno, non sei se queres apuntillar algo máis. Sí, eu teño que apuntillar algo aquí no tema Curro Rivelot porque me recorda outro dos momentos que para min é dos máis destacados da temporada, que foi aquela época na que o fillo dun expresidente do Real Zaragoza comentaba os partidos de Clube Deportivo Arenteiro e no momento no que Curro Rivelot xacía no céspede do Tajonar co ligamento cruzado, co que fora completamente destrozado, recordaba unha anécdota de índole sexual e de como se lle subía o gemelo mentras practicaba o coito. Entón, pois, para min é o recordo máis importante da tempada de Rivelot. Seguro que Curro nos estará vendo e tamén o lembrará se viu repetido o tema. A verdade é que foi unha desas cousas que foi un dos momentos que non foi nese partido, porque penso que o revuelo veu despois cun Teruel Arenteiro. Sí, exactamente. Pero vamos, que xa era sospechoso habitual e nada, que Curro coido que vai ser peza clave no Clube Deportivo Arenteiro da 24-25 e así debería ser en base ao nivel de capitán xeral que mostrou no tramo importante do seu ano en Segunda Federación. Dende logo. Vale, pois voume aquí a un xogador que vai dar un pouquiño de polémica, por así chamar. Manolo! Alex Fernández. Capitán dos últimos anos do Clube Deportivo Arenteiro. Bueno, para min, eu non teño moitas malas palabras para él, simplemente pois esta tempada pois o mellor pois non actuou da mellor das formas, quizáis. E nada, no estrito deportivo pois eso, darlle unha valoración dun 3. Creo que non estivo á altura do agardado, penso que é un suspenso. Dime. Como un 3. Sí, o que xogou no mal, xogou titular, empezou titular, parecía que arrancaba, non arrincou e despois ao final pois lesionouse e moi mal. Un capitán. Penso que se lle dou un 2,5 a Sena, pois doulle un pouquiño máis a... Eu estou valorando sobre todo polo tema deportivo, non estou entrando en outros
en outros temas, sobre todo polo tema deportivo. Despois, se xa valoramos outras cousas, o mellor a nota sería máis baixa. Pero bueno, eso, eu doulle un 3. Darío, dalle tú aí. Sin calificar, incluso. Vale. Un cero, hombre, un cero. Es que no puede haber otra cosa. O sea, el mejor jugador de segunda ref, es decir, ese alumno que en cuarto de la ESO sacaba matrículas de honor y pasa a bachillerato, se pasa el verano fumando trujas en la plaza, llega fuera de peso, fuera de forma, fuera de onda, y aún por encima, cuando le suspendes la primera evaluación, tiene más que decirte, Puerta. Venga, que a día de hoy suplente en tercera federación. Pues ahí tienes la nota. Bueno, son verdades algunhas das que soltou aquí Gonzalo, non as vou negar tampouco. Carlos, dalle tú. É difícil manter un nivel despois do que acaba de dicir o Sí, compañeiro complexo Gonzalo, dende logo. por seguir o tema de recordar os grandes highlights da temporada, penso que foi a súa entrevista no bar da cantina cando dixo que lle gustaría seguir en Club Deportivo Arenteiro. Vale. Bueno, en fin. Nada, o dito. Non me preguntas pola nota. Ah, sí, dalle, perdón, dalle. Perdón, que nota lle pos? Un 2,25. Vale. Pensé, Carlos, que querías preguntar a ver si iba a seguir en la UTO este año. Pois eso, pasamos ao seguinte. Tiago, que hai que darlle un pouco de brío a isto, que ainda nos quedan uns poucos. Tiago, nada, xogador que para min agardaba un pouquiño máis do que deu, de todos modos non fixo mal tempada, foi ese comodín en moitos partidos do centro do campo, incluso recordo un partido en León, ca Cultural, onde o ubicou nese lado esquerdo, non? Un pouquiño para o tema defensivo, e bueno, pois eu doulle un 6, me parece que un xogador que cumpliu dentro das súas facultades, para min é un 6, Darío. Sí, 6,5 por aí, 6,5, 7, incluso. Gonzalo? Sí, otro 6, me parece perfecto. O sea, no termina de romper en jugador importante, pero siempre está disponible y nunca te hace partidos espectaculares o casi nunca, pero tampoco nunca lo ves desbordado por la situación ni por la competición. Ojalá siga. Carlos? Eu penso que non lle dá para esta categoría, pero o mellor tiña unha idea diferente do xogador, do que realmente é. Si ben é certo que non che ofrece ningún momento brillante, pois tampouco lle podes recordar ningunha pifia flagrante. Pero, seguindo a posible pregunta que me podes facer, eu a título personal non lle vexo seguimento no equipo para a próxima campaña. E a nota? Un aprobado raspado. Eu, para min, sí que lle daría unha oportunidade máis. Mais que nada polo xogador que foi, e realmente quero ver se pode explotar. Non é un xogador moi bello, pero bueno. Eu tiña ese aumento, un xogador máis importante, máis do que realmente foi. Entón, por nese aspecto, estou un pouco decepcionado con el. Non sei se é por falta de actitud ou de aptitud, ou penso que no vestiario pois é unha peza pois que non xera problemas tampouco, entón pois non sei, non tiña unha idea distinta. Sí. Darío, ti que continúe ou que non? Depende un pouco como este o mercado. Pero bueno, quedaríame con el se a cousa está jodida, vou dicir, non. Quedaríame con el, sí, por que non? Pode ser o ano que explote. Sí. Gonzalo, tú dixeches? Tú dixeches, sí ou si non? Sí, un 6, algo así. No, digo que siga, non? Sí, que te lo queda. Vale. Bueno, vamos a pasar a un xogador dos chamados importantes. Vicente Esquerdo, pois nada, eu pouco que decir sobre este home, máis o que vimos este ano, un xogador capital para o Club Deportivo Arenteiro dende o minuto 1 que chegou. A verdade que pouco sentido que acabara aquí, sinceramente. As circunstancias do mercado foron as que foron, xa sabemos que chegou por esa lesión de Curro cando se quedou sin equipo en Valencia, que rescindironlle o penúltimo día de mercado. Bueno, o que deu este xogador en Club Deportivo Arenteiro, penso que poucas veces, ou case ningunha, ou por non decir ningunha vez, quizáis o volvamos ver
aquí en Espiñedo. O teito está moi alto, o nivel está moi difícil de superar con este xogador, e para min, con Diego Rivas, é o 10 que tiña aquí Carlao da tempada. Darío. 10. Sencillamente 10. Por Sí, expectativas e por resultados. Xa é que creo que pouco fai falta comentar. Creo que para min o xogador con máis calidad que pasou polo Alentejo, toda a historia que vin eu, por lo menos. Sí. El mejor jugador de la historia del Club Deportivo Alenteiro y que va a ser muy difícil que veamos algo ni parecido. Pues evidentemente 10, convención especial y todo lo que queráis. Bueno, Carlos? Sí, como dixo o amigo comentarista nun grupo de WhatsApp, no día da fichaxe necesitábamos unha furgoneta para facer a mudanza e trouxeronnos un Ferrari e resultou ser un Ferrari. Afortunadamente, longa historia do Club Deportivo Alenteiro desde 1958, do que vin eu o mellor nestes 66 anos, seguramente tamén o mellor xogador que vestiu o elástica verde. Entón, pois, un 10 non, un 10 con 25. Probablemente que estou de acordo. En todos, bueno, está claro que nos quedaríamos con él, pero sen pestañear, pero o seu destino, pois, se viña a estar pretiño daqui, non? Na outra punta do noso país, Galiza, me refiro, e bueno, pois nada, que lle vaya de luxo, porque é un xogador que merece todo e máis. Marino Illescas, ese fichaxe invernal, fichaxe que a todos nos pillou un pouco descolocados, non sabíamos ou non tiñamos moitas referencias sobre el, máis co que nos contaban. E, bueno, xogador que a verdade que dio un nivel moi grande, partidos de moito peso en Club Deportivo Alenteiro, de ser xogador importante, de quilates, xogador con moi bo control de balón, xogador que bueno, pues, en definitiva, me sorprendeu gratamente e para min foi un 8 e medio lle daría, quizáis. Por aí, 8 e medio, non me definiría ben. Darío? 8. Sí, yo le daría también en torno a un 8 largo, un 9 y por seguir, ¿no?, con la broma de Paco comentarista en el sentido, ¿no?, también todos pidiendo como locos un pivote defensivo, un stopper, y el bueno de Alex Vázquez decidió traernos otro pelotero que hizo pues un doble pivote que fue una cosa muy loca, que hubo un tramo, ¿no?, de esa segunda parte de temporada que fue increíble y que bueno, espero que lo disfrutarais y que lo tengáis bien guardadito en la memoria porque fue increíble. 8 o 9, lo que queráis. Claro, deste xogador non me esperaba nada, porque estando na mesma categoría no Algeciras noutro grupo e sen disputar minutos, pois imaginame que viña aquí a facer un paso testimonial e ao final de un rendemento que falaba antes de Tiago, por exemplo, sendo perfis claramente distintos, porque Marino xoga un pouco máis retrasado que Tiago, que é un xogador un pouco máis ofensivo, houbéseme gustado que Tiago dese ese rendemento, porque é un xogador que está en propiedade e non cedido, non? Entón, pois, a temporada de Marino para min é, primeiro, sorprendente, para ben, e segundo, pois, imagínome que, como dixo Gonco, se en Algeciras hai un novo adestrador, debe tomar nota desta 6 meses que botou aquí no Carballiño. Supoño que todos veríamos con vos ollos a que volvese para aquí, non? Sí, obviamente. Vale, perfecto, pois continuamos, ahora sí. Don Manolo Romai, para min, xogador moi atizado, teño que decir, injustamente, por algún contertuliano que non está así presente, entonces, pois tampouco lle vou dar moita caña, porque non se pode defender, pero para min é un xogador que sabe cal é o seu rol, sabe que non é o Romai de fai 4 ou 5 anos, por desgraza, para todos, e é un xogador que non pega unha voz máis alta que outra, é un xogador que penso que fai grupo, é un xogador creo que moi querido no vestuario, e é un xogador que meteu un dos goles máis importantes da historia de Club Deportivo Alenteiro, todo hai que decir.
Entón, por eso todo, para min, un 6. Sí, un 5, un 5. O sea, un jugador de esos jugadores que en baloncesto le llamamos un jugador de rol, ¿no? Jugador que te salía en los últimos minutos, que era capaz de dormir un poquito el partido, que por arriba va bastante bien, que no se quejó cuando le tocó no jugar y que hizo vestuario. Perfecto, un 5. Y si, adelantándome a la pregunta, creo que no tendría mucho sentido que siguiera el año que viene y ojalá le vaya muy bien en cualquier equipo al que vaya, no sé, de segunda ref, tercera ref o lo que él decida, y que le vaya súper bien porque se lo merece el bueno de Manolo. Sí, creo que 5. 5 porque intuyo que cando fichou polo Arenteiro fai 2 anos veu cun bo contrato, polo que intuyo que a renovación automática mellorou aínda máis ese bo contrato, penso que, sen ter información, digámoslo así, penso que era un dos xogadores con bo contrato nesta tempada e evidentemente o seu rendemento deportivo está moi por debaixo desas condicionantes e pouco máis que engadir. Un 5. Carlos. Eu ao final son un romántico da vida e con Manolo Romai teño esa pena de que chegara a Club Deportivo Orenteiro xa cando os seus millores anos pasaron. Xogador que tivo moi mala sorte coas lesións, pero que hai 5 anos era un auténtico pepino de futbolista. Sin dúbida. Penso que o Arenteiro arriesgou na súa fichaxe porque xa viña de lesións graves. Non saliu como esperaban, seguramente, desde a dirección deportiva, pero ainda así, Romai, pois, eu que sei. Eu xa o dixen, o presidente de club de fans, do xenio de Malpica, un xogador co que me gustaría irme de cena e tomar unhas copas con el para falar da vida e das súas cousas. Para mí un 7-8 por, como dixo Milito, o gol que seguramente máis celebrei na miña vida. Moi ben, sí, señor. Bueno, para min, eu a Carlos xa non lle pregunto, porque sei que sí que se quedaría outro ano máis con o de Manolo. Para min tamén, eu lle daría outro ano máis. Continuamos, venga, hai que darlle un pouco máis de brío ao asunto. Adri Cruz, un xogador que testimonial, que non xogou apenas este ano, moi poucos minutos, aquí ao final da tempada. Para min é un SC, claro, un sin calificar, e nada máis, pouco vou decir máis, aparte despois de decirse se quero que siga ou non siga. Darío, dalle. Perdón, podía repetir, que non te escoitei. Adri Cruz. Sin calificar. Cruz, sí, eso, sin calificar y contrariamente a lo que podáis pensar la mayoría, yo, si es con un contrato, vamos a decir, favorable para ambas partes, asumiendo el momento de su carrera, yo me lo quedaba, por muchos motivos. O sea, tanto deportivos como extradeportivos. Vale, Carlos. Unha pena plétora de lesións que tivo esta campaña, porque recaeu 2 ou 3 veces, acabou moi ben o ano pasado. Parecía que iba a ser un xogador importante este ano, non xogou prácticamente nada. De la estirpe de los Juncal, eu penso que xa desafortunadamente non ten máis que ofrecer nesta categoría, polo menos, e non creo que continúe no equipo. Eu creo que vai continuar, pero polas dúbidas físicas que me dá ou que me xenera, eu non o renovaría, pero non por outro tema, non por gusto, non por máis, senón pola cantidad de partidos que xogou nas últimas dúas tempadas que non foi o agardado e xa ten unha idade e para min sería o momento, pero eu creo que vai continuar por outra parte. Continuamos. Seguinte xogador, Pibe, moi boa tempada do argentino, xogador que, xa leva sendo moito tempo capital no esquema de primeiro Fran Justo e ahora Javi Rey. Creo que é un xogador que ás veces sí que o problema que lle vexo eu é que é un pouco intermitente,
que cando aparece un xogador Desconéctase a veces dos partidos. totalmente definitorio, diferencial na categoría, como se puido ver en moitos partidos, pero outras veces nas que o millor non está porque, bueno, creo que fai moito guerra pola súa conta, pero, bueno, evidentemente non pou dudar da calidade futbolística do argentino. Para min, a tempada de Pibe é un 8,5. Darío. Concordo contigo, 8,5. Pouco máis que dicir, Pibe o xogador que xa conocíamos, creo que cumpriu bastante ben nesta primeira ref, supos adaptar, 8,5. Yo lo subo al 9. Jugador capital, y bueno, lo que se plantea a veces, ¿no?, como un defecto, que es que ese aparezco, desaparezco, ¿no?, ese perfil guadianesco, también se puede ver como algo en positivo, ¿no?, en el sentido de un jugador que no necesita ser partícipe del juego para ser definitorio. Es capaz de, en una jugada, cambiar un partido, y eso, al nivel del Club Deportivo Arenteiro, es brutal, ¿sabes? No es que digas tú, un jugador que necesita estar constantemente con el balón, llegando, teniendo ocasiones, no. La que tiene, tras, pues no sé, jugador espectacular, ojalá le vaya súper bien, allá donde vaya, que ya damos por hecho su salida, dicen que también se quedará cerca del territorio gallego, pero no en Galicia, y lo dicho, ojalá le vaya súper bien en todos los partidos, menos los que juegue contra el Club Deportivo Arenteiro. Carlos. Penso que foi o seu ano, están moi de acordo co que dicías os tres, de que é un xogador con rendimento moi intermitente. Penso que foi o ano no que verdadeiramente atopou a consistencia, polo menos con comparación con cursos pasados. Ainda así, teño así sentimentos encontrados con Pibes, recoñecendo que é un xogador importante e que ofreceu moito este ano. Non sei, non me apena a súa marcha como me apenan a doutros xogadores, e non termino de entender moi ben por qué. Non sei se é porque non tivo... É un xogador cunha personalidade máis fría, que esta así parece unha persona tamén máis tímido, que non comulga tanto coa afición e tal, que ao final dá un pouco igual, non? Sí. Un debe preocuparse polo rendemento futbolístico e vía. Non o digo como unha crítica, ni No. moito menos. Pero sí que intentando xustificar a baixa e pensando así, dicindo, bueno, pois Pibe parece que vai marchar e tal e cual, non me apena, e bueno, o mesmo, que a mellor das sortes para o futuro, e penso que este ano sí que topou esa consistencia da que carecía, que seguramente llegará ante un bo contrato, se non é nun equipo top da categoría en fútbol profesional, o mellor. Sí, semella que o seu destino, non? Moito falouse nestes días que poida ser a cultura leonesa, non? Pero, bueno, veremos a ver que pasa. Evidentemente, pois todos quedaríamos con el outro ano máis, se puidéramos estuveran no noso lado. Iván Ramos, xogador polivalente, xogador que me parece comodín, xogador cun sacrificio enorme, xogador que me sorprendeu moitísimo e moi para ben, vale? Que, bueno, ao mellor non é o tipo de xogador que digas tú definitorio na categoría, pero que conseguiu bons momentos, algún gol de moito mérito, como ese contra o Sanse na casa, sobre todo, e que para min pois é un 6,75, casi 7, non sei se poñerlle o notable, pero estaría moi preto do notable. Darío. 6, 7. Sí que é certo que cumpliu bastante cando se lle pediu, pero, bueno, tampouco foi un xogador que destacase en exceso, non? Así que, sí, un 7 podría ser, porque un pouco como algún xogador como Vitra, non? Que o que se lle pediu cumpliu no ben e non se lle recorda grandes pifiadas tampouco, non? Eso sí que supo manter ao largo da temporada, incluso en crecendo, non? Un poquinho de menos a máis. Sí, un 7 podría se lle dar. E a resposta a si quero que siga, pois pode ser un xogador moi interesante. Sigue sendo sub-23, entendo, non? No, ya no. Bueno, pois aí dependería un pouco do mercado, non? Como este o mercado. Sí, yo concuerdo con ese 6-7, ¿no? Un aprobado, sin alardes. Y luego, es que, claro, en primera ref hay muy pocas fichas senior.
Entonces, é que é isto tamén. Tens que claro, aproveitar moito. si me preguntáis, de acuerdo con lo que yo, no me acuerdo de especular en el grupo de WhatsApp con que más o menos con los jugadores que contábamos que siguieran podríamos sacar un 11 el primer día de la primera jornada. Ahora mismo que estamos con 5 jugadores, pues igual sí que me lo quedaba, ¿no? No sé, es complicado. Carlos. Tuvo que ser un ano difícil para Iván Ramos, porque un salto de 2 categorías, vindo de un terceira federación como Villarreal C, sí, Villarreal C, Sí. non tuvo que ser fácil para ele. A verdade, eu pensaba que era un xogador que veu aquí a cubrir cupo, non? Un pouco de, bueno, como é ficha de sub-23 e tal e cual, pois un pouco que se puido encontrar no mercado e a min sorprendeu para ben o seu rendemento. Non é un xogador que sea importante o capital no equipo, pero sí que nos deixou moitas alegrías este ano, como ese gol, ese primeiro gol da tempada no Anxo Carro que nos deu a vitoria ali contra o Club Deportivo Lugo e outros momentos como o golazo contra o Sanse que dicía Milito. Entón, pois, un xogador que aparte desempeñou en diversas posicións, empezando en Tarragona na liña defensiva, de dianteiro nesa liña de 3 pola banda, pois, sí, un 6-7, non creo que vai a continuar por eso de que deixa de ser sub-23, pero que non fixo unha mala temporada para ser a súa primeira experiencia nunha categoría importante. Sí. Siguiente xogador, Chacón, para min dos máis destacados da tempada, aínda que a segunda volta non fora a millor, aínda así meteu 3 goles, e bueno, partidos bastante bons, con outros sí que é certo que discretos, pero para min un 9,5 daríalle eu a Chacón. Darío. Pois non sabría que decir, porque creo que foi unha primeira volta espectacular de 10 prácticamente, pero sí que é certo que a partir desa coña de 200K Soriano, creo que evidentemente non sei se pode afectar eso ou non, pero creo que o rendemento baixou, non? Que un tramo onde estuvo máis desaparecido, non era ese xogador capital que se poñía o equipo ás costas. Entonces sí que me baixou un pouco, creo que me baixou un pouco a nota por esa segunda volta, sobre todo por esos tramos entre enero e marzo, onde estuvo un pouco máis desaparecido, non? Así que, non sei, poñeríalle un 8,5, por exemplo, 9, sí que lle poñería. Pero, repito, se fora pola primeira volta, pois, para min, do mellorciño do Arenteiro. Claro. Yo sí que le mantengo el 10. Al final, un jugador que en Club Deportivo Arenteiro hace los números que marca Chacón tiene que ser un 10. O sea, hay que saber dónde estamos y de dónde venimos. Creo que Chacón es esclavo de su éxito, ¿no? En el sentido de que, claro, después de una primera vuelta tan brutal, pues al final es complicado. Pero bueno, un 10 y ojalá se quedara, pero ya sé que no. Carlos. Para mí empezou a temporada como Luis el Rei Sol Chacón, pouco a pouco foise acabando. Gustaríame vivir esa simulación, esa ficción no que Soriano solta os 200.000 euros para ver como lle iría a Club Deportivo Arenteiro na segunda volta e tamén ao Deportivo da Coruña. Vale, perfecto. Alex Cardero, para min, xogador cunha técnica increíble, do xogador cunha calidade moi grande, que, bueno, estuvo un pouco penalizado por ser sempre o primeiro troco escollido, case sempre por Javi, cando salía no 11 titular. Entonces, tamén doulle unha nota similar a Iván Ramos, entre os 6,75 e os 7, para min andan a par nese aspecto. Darío. Gustoume moito a participación de Cardero na segunda volta cando chegou, así que un 8,5 sí que lle poñerei. Carallo. Sí, yo tengo la sensación de que Cardero cae de pie, es decir, que cuando entra en el equipo mojando nada más reputar y tal muy bien, y que poquito a poco se va diluyendo su importancia en el equipo. Aún así, un jugador que ha sido titular mucho y que ha sumado mucho, pues evidentemente un 8 más o menos hay que darse.
Tamén xa para ser moi escueto, tamén é certo que Cardero era un xogador que non sei por qué, pero Javi moitas veces non o poñía titular cando nos partidos anteriores estaba dando moito rendemento, no? Que se preguntaba moita xente que por que o poñía suplente por detrás de outros xogadores cando si que dera bastante rendemento para ser titular. Nada máis. Carlos. A min dos dous cedidos que chegaron en inverno pensei que Cardero iba a ser máis importante ca Illescas, ao mellor por ese primeiro partido, como dixo Bonco. Entra como suplente, marca un gol aos 5 minutos e a partir de aí dá má sensación de que non tiña máis expectativas con Cardero. Quizás o mellor ainda así, pois é un 6, un 7, pero sin ter a importancia que tivo Marino e Illescas. Falo de Cardero e Illescas porque foron os dous que chegaron en condicións similares no mercado interno. Vale, por min tamén que se quedase, o sea, que outra cesión pois viríalle de perlas a Arenteiro e a él, penso eu. Non sei se vos tamén contaríades con eso. Sí, claro. Con 23 dese nivel, poca dura. Sin dúbida. Marquitos, para min unha mágoa esa lesión en Lugo, logo, pois, cando voltou, pois, non chegou a dar ninguna pizca do que pode ser o seu nivel, evidentemente unha lesión todo a mitad de tempada lastra, é bastante, pero para min estaba sendo un xogador que estaba crecendo a pasos axigantados na categoría. Eu voulle dar un 7, o Gallao ano que ven de un pasiño máis, e, bueno, con esa sorte que teña esa sorte polas lesións. Darío. Non sei se calificalo ou non, porque tuvo prácticamente toda a temporada de baixa. Cando volveu, evidentemente, o ritmo que lle faltaba. Se lle tuvera que poñer unha nota ese inicio de temporada desta lesión, poñerelle un 8, un 9 tranquilamente. Creo que estaba sendo un xogador capital, pero creo que o mellor é non calificar. Sería injusto, Gonzalo. Se o calificase. Vale. Sí, no, para mí, pues asumo que sí, un 8 y no, si le puso 8 y medio, algo así tiene que ser, ¿no? Jugador que en el primer tramo de temporada se veía muy seguro, fino, estaba bien físicamente. Qué pena de lesión. Espero con muchas ganas, con muchas fuerzas, que se tome muy en serio este verano para volver en forma, ¿no? Y no tener que volver a esas lógicas del Marquitos que todos conocemos, ¿no? Más dejado, más tal, porque creo que nos ha demostrado que la calidad sabíamos que la tenía de siempre, y si aún por encima físicamente acompaña ese talento, es un jugador que puede ser muy importante para nosotros en esta categoría. Sí. Talento sóbralle, espero que se tome moi en serio a pretemporada e moi en serio o tema da preparación física, porque penso que ten as condicións para ser un xogador importantísimo ano que ven en Club Deportivo Arenteiro. Pero moi importante. É que é así, porque é que as condicións sobralle, que non hai máis, só hai que verlo xogar. Cando está ao 100%, ou cerca do 100% é un xogador, pero que nestas categorías é complicado de ver. Ten que dar un paso adiante porque é unha peza importante no vestuario por longevidade e antigüedade. Está nun estado no que físicamente de cabeza ten unha madurez e unha experiencia da que obviamente non gozou do pasado, e para min dá a sensación de que ten que ser un xogador do nivel, obviamente non de Vicente Esquerdo, porque é outra cousa, pero digamos... Tiene que ser Suárez. Un peldañiño por debaixo. Sí, eso mesmo, ten que dar un paso adiante. Tiene que ser Suárez. É que aparte digo vos unha cousa, se dos xogadores en plantel eses son os 5 que siguen e non siguen xogadores máis veteranos, podemos plantar na xornada 1 ou na xornada primeira, exactamente, co brazalete na mão. E eso son palabras maiores. Entonces, eu penso que ten que ter esa motivación de decir, me cago en diola, este é o meu verao, voume poñer como unha moto, vou coller o toro polos cornos, e van ver quen é Marquitos Alonso. Penso e teño claro. Hoy estaba Andorra. Hoy estaba Andorra.
Bueno, ali está que ben. lo vi por Instagram. Así que Ahí está en el ben. gimnasio hoy no está. Así que Eu bueno, vino cas maletiñas, pero non vin o destino, pero a vino cas tope maletiñas. a tope con Magic. Vale, continuamos. Xa vamos, non sei, se me deixo alguén no tinteiro, que pode ser, o mellor non me dou conta, avisádeme. Doha está en Qatar, é un deses países nos que está prohibido o consumo de alcohol. Pregunto. pero creo que para turistas no. Vale, ben, sí, continuamos. Vale, perfecto. Miku, pois para min outra das sorpresas da tempada, certo entonome o mea culpa de que eu o comezo de tempada pois non daba moito polo ariete venezolano, calou unha boca totalmente. Sí, damos fe que non dabas moito. Sí, totalmente. Calou unha boca totalmente e bueno, pois, aínda que tuvo partidos un pouco grises, eu voulle dar unha nota grande, alta, e doulle un 8,5. Darío? Sí, por aí, 8 ou 9, porque era un xogador que pouco se esperaba, todo o mundo sabía o xogador que era, no, pero a edad influye, parecía a típica temporada que xa se empeza a notar esa edad moito e pegan, este tipo de xogadores pegan bastante o baixón, pero bueno, a verdad que supo recoñecer moi ben as súas debilidades, sobre todo pola edad, supo ver como aproveitar as súas virtudes e creo que foi unha peza clave nesa primeira volta. Gonzalo. Sí, yo le daría un 9, porque un jugador que cuando el equipo no brillaba, él supo entender lo que era ponerse el mono de trabajo y generar para el equipo, y cuando el equipo empezó a brillar, él se pudo aprovechar, ¿no?, de ese brillo del equipo. Entonces es un 9 y ojalá todo el mundo viniese con esa predisposición, esas ganas y ese talento. Sí, decir antes de que fale Carlos que esos últimos 7 8 partidos antes de marchar foron espectaculares de Miku, teño que decirlo. Carlos. Foi unha locura ese tramo final, xustamente. No, Miku, aparte do seu magnífico rendemento no terreo de xogo, pois fora del constanos de que foi unha figura, exerceu de figura paternal no vestiario, sendo unha persona moi profesional, unha persona que tivo moito éxito no mundo do fútbol, non chegando á máxima élite que hai neste país. Sí, incluso en Europa, increíble o rendemento que ofreceu Miku Fedor e encima pois adornando todo isto con goles e con boas accións no terreo de xogo. Entón, para min, por expectativas, que a min tampouco era unha fichaxe que me convencía, que pensaba que xa non viña aquí de retiro dourado, sino que viña pasadísimo, non de 2 voltas, sino de 3 ou de 4, eu doulle un notable alto sobresaínte a Miku Fedor. Vale, perfecto. E aparte, de forma moi escueta, un xogador que sigue moi en contacto con o Club Deportivo Orenteiro, en plan animando moito por redes sociais, comentando, e mesmo na renovación de Alex Vázquez no post comentou sigue el arquitecto. Entón, pois é un xogador que seguiu animando e sigue a actualidade. De forma pública, seguindo a actualidade. Entón, pois está claro que é un cariño recíproco e mutuo de Miku Orenteiro e de Orenteiro a Miku. Totalmente, perdóneme, Miku, por dudar de usted. Vamos con outro xogador que vai ser moi rápido e moi escueto. Juan Delgado, -8. Sí. El otro cero de la temporada, ¿no? Sí. Un tipo que vienes, no te salen las cosas, que es algo que puede pasar, igual que con Tommy, igual que con Senna, pero que por encima con una actitud de mierda. Pues lo dicho, cierre al salir y bueno, no sé ni dónde está jugando ahora mismo, así que ya ves tú el interés que tengo. La Nucía. Por lo mismo que a uns lle subía moito a nota, por compañerismo, actitud, saber estar, sabiduría e tal, precisamente por eso, aparte de polo deportivo, lle baixo nota a Juan Delgado, para min un 0, precisamente por eso, deportivamente e extradeportivamente. Non se soubo adaptar por circunstancias, non sei se
ajenas a él ou directamente por el mesmo non quixo adaptarse tampouco, entón pois non merece calificación, que teña toda a sorte do mundo no futuro, pero o seu paso por Orenteiro vai se esquecer pronto. Vale, Cristian Santos, xogador que veu como alternativa a Mico nese mercado invernal, xogador por todos coñecido polo seu paso en equipos de primeira división, Alavés, entre outros, Deportivo da Coruña, o máis preto aquí, xogador cun gran remate a portería, non o descubrimos, xogador que lle costa un pouquiño pois sacrificarse polo equipo, pero bueno, voulle dar un máis que aprobado, un ben por eses puntos que nos deu, con eses 4 goles que marcou. Para min é un 6, 6,5. Darío. Le estás dando menos puntuación que puntos significó Cristian Santos para la clasificación del Arenteiro. Houve outros partidos nos que non compareceu para meu gusto, entonces bueno, o comido polo servido. Bueno, pues yo sí, ya por seguir yo le doy mínimo un 8, 8,5, por lo que significaron sus goles. Y bueno, y además que luego nos consta que esos partidos o ese tramo final de temporada jugó literalmente lesionado. Entonces, bueno, un 8, 8,5 a Cristian Santos. Darío? Bueno, o Carlos, dalle. Un acerto brutal da dirección deportiva traer a Cristian Santos. Creo que os seus goles deronnos de forma directa 7 puntos ou 8 e dixen que non sei cando foi un partido que marcou 2 goles, creo que penso que tal, e dixen que debeu ser en marzo ou así, que non faga nada aquí ata final de temporada, porque xa está máis que amortizado. Entón, pois, volvendo ao manido tema das expectativas hoxe, eu non contaba nada de Cristian Santos, veu cumplir nada. Notable. Darío? 6. Marcou os goles, un par de goles importantes e pouco máis. Eu di que si, Darío, esta xente que non se pode. Darío, non queda nada, non queda nada. Para min, creo que tampouco creo que supo entender a identidade do club. Que siga ou non siga? Sí ou non, Cristian Santos? Que siga. Home, como terceiro dianteiro pode ser. Gonzalo? No creo que tenga mucho sentido. Carlos? A resposta era un no. No, por favor, pero fíxome gracio de Darío que non hai comunión entre a nota que lle deu a Santos e a explicación 6 que marcou un par de goles importantes. Pois eu para min se acepto o rol de terceiro dianteiro non ten unha ficha moi alta que non me dá a espiña, pois sí que me quedaría, en outro caso inviable. O último dos xogadores, se non me deixo ningún no limbo, Manín. Para min outra burrada de tempada, xogador fundamental, hai que decirlo así, porque di unos 9 goles, traballo, sacrificio, algunha que outra asistencia, unha barbaridade a de Manín. Acórdome por ese mes de agosto que había xente que non sabía se a Manín lle daría en primeira ref, que non. Eu confiei, non me vou botar os flores outra vez por encima, pero a verdade, e xa vos digo, para min é un 9,5, pero de manual. Para o 10, pois, non sei, non lle falta moito, sinceramente. Darío? 9,5, creo que superou con creces as expectativas, como dicías tú, había dúda de se en primeira ref podría aguantar ou non, e creo que foi un xogador moi importante para o club. Un 10, evidentemente. Dato mata relato. O sea, estábamos hace un año diciendo que se quedaba poco menos que por ser amigo de Curro y nos encontramos con que moja 9 goles y hace una temporada espectacular. 10 sobre 10 y ojalá le vaya súper bien y si es aquí, mejor aún. Carlos? Eu hoxe en día ainda non entendo os guarismos de Manín Gonzaga esta temporada. Non o entendo, non hai lógica que explique o rendemento deste xogador
É que é imposible de entender como veu aquí, como saliu espantado de Salamanca ca fama esa que traía e de repente ven en un ano en primeira federación casi che fai dobles cifras. Non ten sentido de manín. Espectacular. Vale, evidentemente todos nos quedaríamos co bo de Manín po ano, non? Sí, claro. A ver que pasa con el. Dende aquí, pois Manín, xa sabes. Continúa, por favor. Xa por rematar o adestador, Javi Rey. Bueno, pois non o arquitecto do equipo, pero si o capitán, o que leva os O mandos aparejador. e o timón da nave, non? Por así decirlo, e bueno, brutal tempada, oitavo posto, unha xestión dende o banco que me sorprende moito. Cada partido que pasaba o anterior sorprendíame máis. Creo que nese ámbito pois é un pedazo de adestador, un adestador que lle gusta xogar alegre, que non se acobordou en ninguna situación, mismamente hai que ir ao partido de Riazor, e bueno, pois nada, eu doulle un 10, e que lle dou un 10 porque ben o merece. Darío. Sí. Evidentemente, Gonzalo. Javi, sí, por irlo haciendo más ágil, ¿no? Javi, si decíamos antes que Esquerdo ese es muy probablemente el mejor jugador de la historia del Club Deportivo Arenteiro, pues Javi tiene que ser el mejor entrenador de la historia del Club Deportivo Arenteiro. Por méritos, por resultados, por clasificación en una división tan alta. Entonces, por Dios, Javi, quédate. Ya sabemos que estás escuchando cantos de sirena berciana, pero mejor que en casa en ningún lado. Darío. 10 porque sabe Que che vou perfectamente contar? sabe perfectamente os valores deste club, desta xente, desta afición. Entendeuno perfectamente desde que chegou, un tipo humilde, un tipo campechano, que sabe moito de fútbol e así o demostrou, e que co equipo que tiña, co presuposto que tiña, pois aí nos puxo, no? A oitava posición, a posición máis alta de toda a historia do Arenteiro, e iso é o gran artífice de todo isto. E que lle podría baixar un punto porque de momento non hubo esa cena. No, vai a ver. Por cumplimento de objetivos. Uns teñen renovación automática e outros teñen cena. Non te preocupes. Carlos. Non sei se a cena será no Carballiño ou Ponferrada, pero polo menos que hai. No, é no Carballiño, xa te digo eu. Eu só vou ler unha mensaxe directa que lle enviei a @javirrey9 11 de novembro ás 9:22, que foi despois do partido en Zubieta, que escribín, que me deixou en visto, por certo, teño aquí diante miña. Vaya exhibición, mister, estou todavía intentando procesar o que pasou hoxe en Donosti. Eso resume bastante ben a temporada de Javier. Igual te dejo en visto porque justo después de ese mensaje mandaste una foto desnudo, semidesnudo y claro. Posiblemente, non me descartes. Bueno, pois nada, ata aquí as notas da tempada, que, bueno, foi un poquinho extenso, pero, bueno, creo que para ser o último partido merecíamos darlle unha valoración a cada un. No, programa corto hoxe. Sí. En los números. Bueno, e nada máis, non sei que valoración tedes da tempada no Bar da Cantina, bueno, decirle a xente que voltaremos se Deus quere, pois aí dentro dun meseciño, non? Mais ou menos. E nada, pois agradecervos outra vez dende aquí que estiverades con nós e nada, douvos a palabra a cada un de vos para ir xa cortando o programa que xa se alongou demais. Sí, yo por lo que me toca, pues nada, chicos, un placer. Fue este medio año que estuve yo súper divertido. Lo dicho, esperemos que cuando volvamos para el mes al menos hayan anunciado oficialmente la renovación de Javi Rey, porque al ritmo que llevamos la comunicación en las redes sociales tal vez aún no estén. Y nada, que paséis buen verano, que vengáis todos con las pilas bien cargadas como Marquitos si vais a Doha. Y nada, que temporada de matrícula de honor, no me bajo de ahí. Y eso, el año que viene hay que seguirlo peleando. Carlos, dale aí. Pois que bien lo pasamos este ano co Bar da Cantina.
que ganas de... Parece que foi onte cando comezamos, Carlos? Parece tal cual, pasou así moi rápido e a verdade que é un placer, tanto a título personal que vir aquí e soltar aquí 2 ou 3 tonterías e pasarlo ben e ao final é o que importa. Como xa digo, con ganas de... Supoño que o primeiro programa será despois da famosa asamblea, que sempre deixa grandiosos momentos. Sí. E será en cousa dun mes e trataremos de cargar as pilas e de volver con forza e bueno, con suerte, ou para bien ou para mal traeremos novidade xa daquela. Entón podemos anunciar dende aquí mesmo ás 11:23 da noite que Carlos Escocia, Carlos Inglaterra agora renovará automáticamente un ano máis polo Bar La Cantina? Sí, home, sí, eu como a Javi o veu tiña renovación automática por cumplimento do objeto. Así me gusta, bueno, pues aí queda eso. Darío, cierra. Pouco máis que decir, xa un pouco comentábamos outro día que po ano, pois, viremos, non sei se mellor, pero con máis forza seguro, e aí nun mes, cando despois desa asamblea, como di Carlos, faremos un post-partido, un post-asamblea con análisis profundo, e nas redes seguiremos publicando as novidades que teñamos do Arenteiro, esas renovacións baixas ou altas, e pouco máis, gracias a todo o mundo que nos estuvo vendo este primeiro ano, e que aquí nos acompañen e que se unan moitos máis para esta segunda tempada. Pouco máis. Foi un placer para mí tamén. Así que nada, veremos aquí nun mes, se Dios quere. E pasar bo verao. Igualmente. Non te poñas moi mal, Darío. Veña. Nos vemos. Gracias. Chao.